Vale. Moi bons días a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario do mes de setembro. O punto 1 é a aprobación, se procede, da acta da sesión ordinaria celebrada o día 23 de agosto. Hai algunha intervención sobre a mesma para aclarar algo? Pois entón, votamos. Mario, non me falta o teu voto. Ahora xa está. Votos emitidos 21, a favor 21, queda aprobada por unanimidade. Vamos ao seguinte punto. Expediente 3980 de 2024, decretos da Alcaldía, dar conta. Ten a palabra o secretario. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria, que foi a mediados de agosto, ata a data da convocatoria desta sesión, que foi a semana pasada. Quedan enterados, teñen copias e non podemos terlas. Moitas gracias. O punto 3, dar conta do período medio de pago a proveedores e a morosidade do Concello de Lalín e o Padroado Cultural, segundo trimestre de 2024. Señor secretario, ten a palabra. O señor tesoureiro dá conta ao Concello Pleno do período medio de pago global do Concello de Lalín e do Padroado Cultural deste segundo trimestre do exercicio 2024, que é de 28,87 días. E desglosado, o PMP do Concello sería de 28,87 e de 24,15 días o do Padroado Cultural. Quedan enterados. Moitas gracias. O punto 5 é unha proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos. Ben, como vedes, ainda veñen facturas de luz e por aí que encanto que se vayan pagando as que emita Fenosa, bueno, neste caso Naturgy, fora de plazo, que é o que viña facendo habitualmente, por certo, pois encanto a partir do día 1 de setembro, o sea, deste mes que estamos, xa pasa a UTE. Por lo tanto, deixarán de vir estas facturas, esperemos. De momento ainda van vir porque, ao mellor, Naturgy igual nos mete unha factura pois no mes de maio ou no mes de novembro. Pero, bueno, poucas poden quedar. O sea, quedan as que... Ahora quedarán as que van ir hasta... De que meses nos poden quedar? Ainda o mes de agosto todo e o de julio. Ben, entón, calculando como factura a Naturgy, probablemente teña que vir ainda o mes que ven e o seguinte máis. En todo caso, a finales de ano acabarase estes recoñecementos extrajudiciales propiciados pola facturación tardía da enerxía eléctrica que viña facendo ou que está facendo Naturgy. Algúna intervención? Votamos entón. Estamos co punto 4. Paco, vos non votades? Non votades? É o reconocimento. Ben, votos emitidos 20, falta un. Non, estamos votando o punto 4. Deille mal. Teño o dedo toco. Votamos. Volvemos a votar, por favor. Esperade, que teño que parar. Venga, votamos. A ver, xa que me volve atrás. Non volve, A ver, Carlos, sabes se isto se pode... Volvino atrás aquí, pero resulta que non... Bueno, César, toma nota a ti. A votación do expediente de recoñecemento social de créditos votan a favor os 12 membros do Partido Popular, abstéñense os 4 de Compromiso e votan en contra
2 do BNG e 3 do PSOE. Foi así, non? Vale. Entón, estamos ca moción do Grupo do Goberno que vai ter unha votación a maiores e aquí vamos a poñer como segunda votación. Entón, poño como segunda votación. Moción do Grupo do Goberno é o punto 5, moción do Grupo Municipal do Partido Popular en relación a Sogama. Ten a palabra o noso portavoz Abelino Souto. Quedan 5 minutos, non? Sí, temos que meterlo por... Bos días a todos. Ben, pois hoxe estamos a falar neste pleno, pois unha vez máis por unha medida que toma o Goberno do Estado, o Goberno que temos, que, pois, en nombre dese ecoloxismo verde, pois, como sempre, toma medidas que, ao final, lle acaban repercutindo ás empresas, á sociedade, e estas medidas que nos ten acostumbrados durante estes 6 anos do Goberno Pedro Sánchez, que se toman sempre pensando nunha única dirección e sempre olvidándonos da parte económica e da repercusión que vai a ter na sociedade a nivel económico. E esta medida, neste caso, pois foi que decidiron incrementar o imposto estatal sobre vertido á incenización que recolleron na Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos solos e contaminación para unha economía circular e tamén a Orde Ministerial de xuño de 2003 mediante a cal se eliminou a retribución ao investimento da planta termoeléctrica. Con este caso, pois, o que decidiu o Goberno foi castigar pola vía da penalización económicamente e non fomentar, como se fixeron noutros Estados membros da Unión Europea, o incentivo polo reciclaxe, senón que neste caso penalizan e, como digo, fan unha penalización polas persoas que non reciclen menos. Desde cando se coñeceu esta medida, a Xunta de Galicia fixo diferentes alegacións a esta legislación, que evidentemente, como todas as que se fan por parte das comunidades autónomas, cada vez que toman decisións, pois foron absolutamente ignoradas e, por suposto, desde a FEGAN e desde a FEM, pois non se presentaron ningunhas alegacións. E conlevou a que Sogama tivera un incremento no ano pasado de 9,1 millóns de euros de incremento de costo, estas medidas, que foron asumidas íntegramente pola Xunta de Galicia e agora vamos camiño dos 39 millóns de euros de sobrecosto. E, ademais, a par que sacaron isto tamén, que é algo importante e que debemos ter tamén moi en conta, que recomendan ou obrigan, mellor dito, a que o servicio non poida ser deficitario para os concellos, o servicio de basuras. É dicir, que estánlle dicindo aos concellos que hai que incrementar a taxa da basura porque consideran que ese servicio non pode ser ou obrigan a que non poida ser deficitario. Ante esta situación, pois Sogama, evidentemente, aínda que é unha empresa pública, non pode entrar en perdas e, aínda así, o Goberno da Xunta, co fondo local complementario, pois vai asumir parte dese costo, pois vémonos na situación de que nos vai a repercutir unha importante subida aos concellos. A pesar disto, tamén cabe recordar que Sogama é unha das empresas de recollida de residuos que ten o canon máis baixo. Podemos facer comparación con outros sistemas que temos en España, como pode ser en Guipúzcoa, onde xa están en 214 euros tonelada, ou incluso podemos falar en sitios como Cataluña ou Baleares, onde están superando os 120 euros por tonelada. E mesmo en Galicia, que aparte de Sogama, pois temos outros dous, que é o Consorcio das Mariñas e a Serra do Barbanza, que tamén están moito por riba do canon que propón Sogama. De todos xeitos, desde a parte de Sogama, se asegura que se o Goberno Central retifica e dá marcha atrás con estas medidas económicas adoptadas, pois evidentemente que reducirá o canon que ten previsto e que ten proposto para actualizar para o ano 2025. Creo que un detalle importante tamén é que cabe de recordar
porque seguro que vostedes me van a querer dicir que é unha directiva europea, que teñen certa medida de razón, pero como pasou noutros ámbitos que coñezo algo máis, a meirande parte dos países da Unión Europea non aplicaron estes impostos por consideralos inoportunos e ineficientes, e noutros casos estableceron moratorias aos mesmos. Como sempre, España intenta vender que vai á cabeza desa reducción, nada, xa finalizo, e dese ecoloxismo sen mirar económicamente a situación e agora, como ven, crean un enorme... Queres máis, Abelino? Queres ou non queres? Vale, moi ben. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra Ariana. Está, sí. Sí, sí. Bueno, eu vou ler o manual dos cargos políticos do Partido Popular, que é o seguinte. Cando gobernas e hai un problema, é culpa da oposición, e cando non gobernas e eres oposición, é culpa do goberno. E se aínda así non convences, a culpa é de Europa. Ou agora, hoxe pola mañá, acabo de enterar do cuarto punto dese manual, que a culpa é do ecoloxismo verde. Madre mía, madre mía, madre mía. Isto é digno de estudio. Miren, a xestión medioambiental do PP, en xeral, é desastrosa, por onde se colla. E a de Sogama non é unha excepción. Sogama, o 51% de Sogama é da Xunta. E o 49% que queda é de Naturgy. Ben, entón, a regla de tres é fácil. A Xunta ten a mitad das culpas do servizo de xestión de residuos deficiente e nefasto de Sogama. A metade e un pouquiño máis. O 51% exactamente das culpas. Polo tanto, de quen é culpa que suba o canon do lixo para os veciños? É bastante fácil. Ben, o sistema de xestión de residuos de Sogama nin é sostible, nin se basa nas 3 Rs, reutilización, reducción e reciclaxe, nin nada que se lle pareza. Porque é que, de feito, despois de toda a reutilización, reducción e reciclaxe, faise unha cousa que se chama recuperación enerxética. Chamarlle recuperación enerxética a queimar o 60% dos residuos que chegan á planta de Sogama ten traca. Pero é que, ademais, non é só iso, é que o 20% a maiores deposítase en vertedoiro. O sea, en Galiza vamos á cola de reciclaxe do Estado, temos un 18% de reciclaxe. O sea, pasamos de pagar 60 euros a pagar 108 porque non se fan as cousas ben. E por que non se fan as cousas ben? Porque non hai vontade de facelas ben. E esta subida xa sabíades en outubro do ano pasado. Pero vos, antes das eleccións, non se di absolutamente nada. Nada que non conveña, claro. E agora, o fracaso da xestión dos residuos pagan os cidadáns, pagan os veciños, porque é un sistema centralizado, obsoleto, antiecolóxico, antiecoloxismo verde, Abelino, e dende a Unión Europea estableceronse uns obxectivos que non se cumplen, e como non se cumplen temos que pagar en Galiza. Entón, ese imposto é por facer as cousas mal, e parte de facer as cousas mal é responsabilidade da Xunta. E recórdolles que no Parlamento Europeo os seus compañeiros do Partido Popular votaron a favor deste imposto. Votaron a favor deste imposto que agora dicides que vennos do aplicado por non sei quen. Vos votastes a favor, e no Congreso votastes a favor. Vale. Turno para o PSOE, que lle dou a palabra. Anxo, ten a palabra. Anxo Álvarez. Bueno, bo día, moitas gracias. A ver, eu quero empezar lembrando dúas cousas. A primeira é que Sogama é unha empresa pública autonómica adscrita á Consellería de Medio Ambiente. E a segunda é que a Unión Europea foi a que aprobou en 2018 unha directiva que establece, a grosso modo, que o que máis contamina, máis ten que pagar. Por lo tanto, aquí hai dúas administracións, a galega e a europea, que son directamente responsables da suba do canon que Sogama cobra aos concellos. Nin Pedro Sánchez, nin o Goberno Socialista, nin o Partido Socialista teñen absolutamente ningunha responsabilidade neste asunto. Non teñen culpa de que o Goberno galego teña un sistema de xestión de residuos obsoleto e tampouco teñen
culpa que durante 4 anos desde que se coñece esta directiva, desde que se aprobou, o Goberno galego non fixera absolutamente nada para cambiar o modelo de xestión de residuos. A ver, a norma europea penaliza a incineración e o depósito en vertedoiro por ser os sistemas de tratamento de residuos máis nocivos e menos eficientes. E precisamente estas son as opcións de tratamento de residuos que usa Sogama de maneira preferente. E repito que Sogama é unha empresa pública participada maioritariamente pola Xunta de Galicia. A solución que piden vostedes aquí é basicamente que o Goberno de España non aplica unha norma xurídica europea, que é unha auténtica barbaridade. E, ademais, minten descaradamente cando din que a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos. Dígame cales, dígame se Alemania, Irlanda, Italia, Dinamarca, Suecia ou Portugal, por exemplo, aplicaron ou non aplicaron esta directiva. E os que non aplicaron, dígame se están advertidos pola Unión Europea de que, se non teñen un ultimátum de que deben aplicala inmediatamente. Porque vostedes saben e deberían saber que a aplicación da norma europea non é voluntaria. As leis son para todos igual e un cumprimento da directiva conleva a responder ante o Tribunal de Xustiza Europea, como ven de advertir a Comisión Europea. Isto deberían saber. Neste sentido, volvo a recordar que o Goberno de España apurou os plazos. Repito que esta directiva aprobouse en 2018, o sea que tuveron tempo de sobra de 2018 a 2024 para adaptarse ao novo marco xurídico. Se non o fixeron, foi porque non lles dou a gana. Terán que explicarlle a xente por que non o fixeron, porque lle sube agora o recibo do lixo. Eu, de todos os xeitos, hai dúas opcións realistas e inmediatas para que o recibo de lixo non suba. Unha é pedirlle a Rueda que a Xunta de Galicia asuma o 100% do canon, nos estamos de acordo con eso, se queren adiante con isto, pedimos ahora mismo, e a outra é pedirlle a Rueda que Sogama cambie dunha vez o modelo de xestión de residuos. Non hai máis opcións. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Turno para compromiso. Bos días Rafa, ten a palabra. a todos e a todas. Unha vez máis, entendo que é unha moción, creo que se leva a outros concellos, unha moción de partido do Partido Popular. Non pode ser o que... No, pero, a ver, pero non é para que a traigades. É que é unha diferencia de poñérvolo aí que vou non meter por urxencia e explicarei por que é urxencia. Pero, vamos a ver. Pero é que non tedes que ver nada. É unha diferencia que vos poñemos aí o papel de algo que eu vou presentar fora do orden do día por urgencia. E vou explicar por que ven fora do orden do día e por que é urxencia. E despois... Bueno, eu alucino con vosco. A ver, digo que a lei permite, fora do orden do día, meter asuntos nos plenos ordinarios. Eu, colléndome esa prerrogativa, vou explicar o porqué da urxencia e o porqué da moción. Da moción non, da proposta esa. E vostedes opinaredes. E despois de opinar votaremos, como sempre. Pero se non saber nin de que vai, porque... Pero para iso vou explicar eu. É que para iso vou explicar eu. Antes de votar nada vou explicar eu o porqué. Será posible. Bueno, eu xa non sei para que che mandei darlle a copia antes, porque por lei podo presentala en boche, fago en boche e xa está. Xa vos explicarei para que, a ver que problema ten. A ver que problema ten o que vou propoñer. O que pasa é que gusta botar o carro antes dos bois. Non sabedes nin de que vai, nin por que se fai, pero eu sei non, por iso traigo. Vou non explicar e despois de que o explique, opinades. Pero non me estás entendendo, é que non hai que fazer ninguna chamada porque decidímolo onte. E non ten ningún problema, non é ningún cambio de uso para nada, é un tema entre administracións, é un tema entre a Xunta de Galicia e o Concello de Lalín. Non é nada, non ten ningún problema jurídico. E se non xa o explicarei, e despois opinades, oi, despois debatímolo. Eu explico e despois debatímolo. Rafa, ten a palabra. Disculpas aceptadas por
pola interrupción. Estaba dicindo que é evidente que é unha moción de partido do Partido Popular, porque me consta que vai a outros concellos tamén. Tamén creo que se anunciou esta medida no Parlamento Galego, e tamén o presidente da Xunta saiu dicindo que un 60% que iba a asumir a Administración Autonómica. Eu diríalle ao Partido Popular, e diríalle ao Partido Socialista e aos seus socios, non vou decir eso de socios independentistas e xente perigosa e todo eso, porque entre outras cosas non o comparto, non o comparto demasiado, que non nos metan aos cidadáns en medio das súas leas. Porque é evidente que o Partido Popular ten competencia máis que de sobra para poder asumir dende a Xunta de Galicia esta subida do canon, e é evidente que o goberno socialista pois tamén ten que ver en esta cuestión. E en medio están os cidadáns. A min tamén o que me fai bastante graza en termos políticos é ver partidos presuntamente liberais facendo continuamente, por exemplo, aquí en Lalín, subidas de impostos, partidos que teóricamente son progresistas, como poden ser os do goberno anterior, facendo baixadas de impostos. Aquí é o mundo absolutamente ao revés. Se queredes, podemos falar aquí abertamente da necesidade ou non dun cambio de modelo de Sogama. Eso é un debate bastante máis amplo que para falar 5 minutos aquí no salón de pleno. Pero que sí é evidente que unha vez máis quenes van a sair perxudicados son os veciños e veciñas de Lalín, os que se llevan a subir, porque penso que está máis que decidido, os impostos van a ter que seguir pagando evidentemente, e eu o que lle pido ao Partido Popular é que se quere ter coherencia, pois, por exemplo, nós imos votar a favor do que di o Partido Popular. Se nos aceptan unha engádega, que decir, en lógica coherencia co que se está pedindo, por exemplo, para a cuestión de que se baixen os impostos polo canon de Sogama, tamén na próxima modificación de ordenanzas o Partido Popular se compromete a volver a poñer, por exemplo, o IBI no mínimo legal, quitar as plusvalías ou, unha vez máis, quitar o vicio. Nos ponemos esta engádega, se o Partido Popular acepta, nós votaremos a favor. E se non acepta, que está evidentemente na súa liberdade, para demostrar coherencia co discurso que ten en canto a carga impositiva aos veciños e veciñas, pois nós absterémonos. Moi ben, moitas gracias. Turno para o noso portavoz, Avelino Souto. Ben, a verdade é que escoitalos a vostedes, os señores socialistas e do Bloque Nacionalista Galego, sempre non me deixa de sorprender. En primeiro lugar, señor Anxo, direille que a legislación europea, que non son eu aquí un experto, ni moitísimo menos, pero vamos, para que a xente nos entenda, fai un marco, vamos a decir, un marco así de grande, non? Entón, dentro dese marco, pon unhas directrices. E logo, cada país membro, dentro dese gran marco grande, pon un marquiño máis pequeniño que lle di ás comunidades autónomas, en moitos casos, o que ten que facer. Por exemplo, e é paralelo con isto, co caderno digital que nos impuñeron aos gandeiros e aos agricultores, que a señora Ariana pega a risa, porque Europa fixo un marco así, ningún país da Unión Europea aplicou o caderno digital, e esta nova vicepresidenta que vai ter a Comisión Europea, como sempre foi de campeona, e dixo, no, España sí. E os ganaderos e agricultores de Galicia, de España, somos os únicos de toda Europa que estamos complementando un caderno digital que nos trae máis burocracia. E o mesmo pasa con este imposto, porque algúns países, como Alemania, que o nombrou vostede, ou Suecia, ou Letonia, ou demais, non o aplicaron. E esta é a realidade, que non aplicaron este imposto. Non os casos... Anxo, por favor. Non os casos, algúns países decidiron non aplicalos e noutros aplicaron unha moratoria. Logo, señora Fernández, claro, usted fala de Sogama. Eu poidolle dicir que seguramente en Sogama haxa cousas que mellorar e podemos discutir do modelo de Sogama se é bo ou malo. A realidade é que Sogama aplica o modelo das 3 Rs e temos outros sistemas aquí en España que aplican o modelo húmido e seco. E a realidade é que os concellos que estamos adheridos a Sogama e a veciñanza que está con Sogama paga moitísimo menos que outros sistemas de Guipúzcoa que están 214 euros, en Baleares en 115, en Cataluña en 112 ou en Vizcaya en 119 euros. E é un dos sistemas máis baratos que ten España, ou cos que temos en Galicia que están por riba. Por consecuente, podemos discutir de modelo ou non
que ese é outro debate, pero económicamente Sogama estálle repercutindo menos impostos ou estános costando menos aos concellos que moitos outros sistemas. E para rematar e para contestarlle, evidentemente, señor Cuíña, pois non podemos aceptar a súa engádega porque vostede hoxe aquí nunha moción que trataba de falarse de Sogama e da situación que nos están repercutindo agora aos concellos, pois quixo aproveitar a súa intervención pois para meter outros 5 ou 6 ou 7 temas que, como sabes, son temas realmente importantes e sensibles e que terían que ter outro debate bastante máis profundo que colalos así agora na súa intervención de 3 minutos. Moitas grazas. Gracias, Avelino. Ben, por favor, a ver, vamos respetar os turnos de palabra, por favor, vale? Si sodes tan amables, vamos respetar os turnos de palabra. Ben, podo intervir ou non aínda? Pero pídovos que caledes, senón non me deixades intervir. Ben, o feito de levar un tempo razonablemente extenso en política dame para poder decir algo que vostedes, ningún de vostedes, pode afirmar, porque non o viviron, nin teñen nin idea de como foi. Eu vivín o nacemento de Sogama. Eu fun con Pepe Cuíña e con 20 alcaldes do bloco do PSOE e do PP a París. Fomos ver a central de Tirú, daquelas, que está no medio de París. Fomos ver outra a Suiza. E fomos ver outra a Alemania. E creo que unha cuarta en Ginebra. Ben, en Ginebra e Suiza, pero fomos a 2 sitios de Suiza, a Mudón e a Ginebra. E daquelas era o menos malo. Naide se lle ocorreu montar outra mellor. Home, aquí en Galicia si se montou outra, a do Barbanza. Mirade como está a do Barbanza. Os concellos que están adscritos ali están acongojados porque a deuda que teñen veremos se se aplica solidariamente como salen da historia. E canto máis lle custa que esta. É dicir, os que están botando o seu lixo no Barbanza pagan moito máis que os que están botando en Sogama. Iso é o que non sabedes. Por certo, precisamente o do Barbanza non é un modelo que propuxera o PP. Por lo tanto, señor Vilariño, eu non sei se o Bloque ten o coñecemento bueno, diría a señora Ariana, pero como non estaba, se o Bloque ten a pedra filosofal de como tratar o lixo, por favor, que o faga. Pero, mire, predicar non ten cancelas, pero teñen as patas moi cortas as mentiras. Cando gobernou o bipartito en Galicia, o modelo de Sogama criticábano, pero gobernou o bipartito e non fixo absolutamente nada, ni moito nin pouco, nada. Segueu o bipartito durante 4 anos sin tocarlle un pelo a Sogama, sin tocarlle un pelo, e facendo o mismo que facía o Partido Popular. Home, en 4 anos non dá para facer unha transformación grande, pero para tomar unha decisión pequena, sí. Pero non a fixo porque eu lembrome que era presidente da FEGAN e fun falar eu con Pachi Vázquez. Naquel momento era o que iba a ser líder do PSOE no futuro, pero mandaba Touriño. E Touriño mandoume falar con Pachi Vázquez. E dixenlle, oye, o de Sogama está nos salindo moi caros aos concellos. E as palabras de Pachi Vázquez, sabedes cales foron? Ainda vos tiña que salir máis, porque somos o máis barato dos máis baratos de Europa. Iso dito por un socialista, que despois foi o líder do Partido Socialista. Así que, Anxo, a ver, predicar non ten cancelas, pero hai que ter un pouco de coherencia. Vos en 4 anos que gobernastes a Xunta non fixestes nada con Sogama, pero nada. É que non lle tocastes absolutamente a nada, nin vos nin o Bloque. Por lo tanto, non veñades agora a dicir que tedes a pedra filosofal porque non a tedes. E claro, o problema de ter unha ministra como a de transición ecolóxica, que é moi radical, e que agora vai ter responsabilidades en Europa, pero ali vanlle parar as patas. Xa veredes como ali lle van parar os pés. Seguro, non teño ninguna dúda, como a von der Leyen lle vai parar os pés máis dunha vez. Cando ela foi a que foi de campeona, e a que realmente lle creou un problema a todo o que é o medio ambiente en España. Oye, por certo, a lei que aprobou o PSOE, Anxo, digo xo por si non o sabes, é a que... Sí. A lei que aprobou... A ver, estuvesterme interrompindo, eu creo que... A ver, eu cando alguén me pide algo de tempo, doullo. Eu se queredes... Eu se queredes corto... Eu se queredes corto...
Dixenlle a Ariana se quería máis, e díxome non. A ver, eu dixenlle a Ariana como portavoz do PSOE, digocho. É dicir, o gran problema, o portavoz neste asunto. Pero, bueno, se non queredes que interveña máis, non interveño, deixo para a seguinte. Non, deixo para a seguinte. Hombre, a ver, estádesme dicindo que non. Bueno, pois, Anxo, aclarádevos. Anxo, aclaradevos. Non, pero non, eu dirixo-me a ti porque defendiches... A ver, escoita, a ver, por favor, eu dixenche, ti disme que se acabou o meu tempo e eu digoche, queres que interveña máis ou non? O Bloque di que sí, se ti dis que non, eu non interveño máis. Vale, moi ben. Pero por non me pidas máis tempo ti tampouco, nin o soe, Vale. Eso é mentira, algún día pidíchemo. Que sí. Votamos. Pero no pacto que temos aquí, salides bastante beneficiados a oposición máis que ao goberno no turno de intervencións e no turno de mocións. Presentades unha moción igual que a nós. Cando, por exemplo, no Senado, o PP ten 3, o PSOE 2 e os outros todos unha. Así viven de maravilla. Sí. Faltan ainda os votos de o Bloque a máis o de Mario López. Votos emitidos 21, a favor o Partido Popular, abstencións 4 votos de compromiso, en contra os 2 do BNG e os 3 do PSOE. Queda aprobado por maioría. Vamos co seguinte, moción de compromiso. Moción de compromiso de ampliación de plazas nas garderías instando a Xunta de Galicia e pedindo ao Concello que mediante a empresa Sciencia School. Perdón. Si habíades falado nas comisións informativas, faláramos de que debatíamos a moción do compromiso e máis la do PSOE conxuntamente. E logo votanse por separado. É así, non? Vale, perfecto. Entón, intervén primeiro Rafa. Rafa ten a palabra. Perdón, como vai ser o sistema? Ao ser dúas mocións conxuntas, digo, canto as intervencións, tío? As intervencións son unha de compromiso de 5 minutos, outra do PSOE de 5 minutos, porque é unha moción, e logo despois segundo turno de 3 minutos. Unha réplica de 3 minutos por parte dos outros grupos e a finalización por parte miña e a votación. E votamos por separados as dúas. Pero entendo que nos... Unha segunda intervención. Pero cerra primeiro o compromiso e depois o PSOE. Ben, eu era pola segunda intervención. Perfecto. Bueno, pois sabemos que os veciños e veciñas de Lalín somos conscientes dun, entendo que serio problema que estamos tendo en estes momentos en Lalín por un grupo de pais e nais en canto a polémica que hai por un centro privado que non está podendo ofertar os servicios necesarios en canto a gardeiría. Isto está afectando a conciliación de familias, está afectando, incluso outro día tiña a posibilidade de reunirme cos pais afectados e me decían que moitos deles estaban pedindo días de vacacións para poder atender os seus fillos e fillas e que se estaban acabando incluso os seus días de vacacións. Recollían unha serie de queixas sobre esta empresa privada e o seu funcionamento. E claro, eu creo que dende a política o que temos que intentar ou pretendemos facer en moitas ocasións é intentar tamén solucionar este tipo de eivas e problemas que pode ter a nosa veciñanza e que lles está afectando especialmente, non? Creo evidentemente na educación pública como algo absolutamente prioritario e creo que as administracións públicas deben garantir este tipo de servizos cando, ademais, estamos vendo como dende a iniciativa privada non é posible. Eu sei que dende o goberno de Lalín houve no seu momento peticións á política social para que Lalín pudese ter máis plazas de gardeiría pública. E sei tamén que dende política social se dicho que en este momento se consideraba que estas plazas estaban cubertas, que non había unha necesidade real, porque, entre outras cousas, había un centro que acollía
Eu pediría, por favor, que é un pouquiño molesto estar intentando falar e que de fondo se este falando. É un pouquiño molesto. Agradecido. Pido que fale unha e que cale. O digo con todo cariño, non busco ningún tipo de mal rollo. Vale. Entón, hasta estes momentos en Lalín non había evidentemente esta necesidade, pero agora sí. Eu creo que a Xunta de Galicia debe en estes momentos debe garantir que haxa un servicio necesario de gardería para os nenos e nenas. En este momento a Galiña Azul parece ser que non ten plazas disponibles e eu creo que dende xa se debería negociar, se non se está facendo de feito, porque non me extrañaría que estivese facendo, para os próximos cursos poder ter máis plazas de gardería en Lalín, porque é unha necesidade máis que evidente. Eu xa non me quero meter na cuestión do que está pasando con un centro privado, que entendo que pertence á esfera da posibilidade de que unha empresa que lle poida ir mellor ou peor, que lle pasa a moitas empresas, pero creo que sí que temos unha responsabilidade cos pais e coas nais de intentar solucionar esta situación. Se pola vía de tomar medidas urxentes na máis estrita legalidade se pode facer, perfecto, pero eu creo que entre o Goberno de Lalín debe mediar, constame que xa está mediando, para que Política Social poida dar algún tipo de solución. Tamén sei que algunha nai en algún acto empresarial se dirixiu directamente ao presidente da Xunta contándolle esta cuestión. Eu sei que o presidente da Xunta tomou boa nota desta circunstancia. Tamén quero dicir que fun eu quen lle dixo aos pais e nais que podían pedirlle aos máximos responsables do Concello do xeito máis constructivo que os acompañasen a falar na Consellería para intentar buscar unha solución. Creo que así o fixeron e constame que o Concello xa o tramitou, cuestión que eu agradezco, pero creo que non é un tema menor en estes momentos e que entre todos e todas debemos intentar dar unha solución a unha situación kafkiana na que está padecendo bastantes familias de Lalín en estes momentos. Moitas gracias. Por certo, sei que o Partido Socialista que leva a cuestión de facer unha gardería municipal, sei que hai outros concellos que tamén xa existe esta infraestructura e, polo tanto, nós estamos absolutamente de acordo do que les piden tamén e tamén engadimos nós esta petición de que se estudie cando menos esta posibilidade. Gracias. Gracias, Rafa. Turno para o PSOE. Alba Forno ten a palabra 5 minutos como coautora da moción. Bueno, autora da túa. Antes de nada, bo día a todos e todas. Todos sabemos que as escolas infantís son nos últimos tempos imprescindibles para a conciliación da vida familiar coa vida laboral das familias. Ademais, son o primeiro entorno ou espacio de socialización dos pequenos fora do ámbito familiar. E é que este tipo de servicios que atenden aos menores, ao igual que os servicios que atenden a xente maior, eu creo que deberían ser prioritarios para calquer goberno, non? E nós traemos isto hoxe aquí porque é unha das principais preocupacións que teñen as familias, os pais e nais de Lalín, e o problema non só é para as familias que se ven afectadas pola problemática do centro privado que temos en Lalín, senón que é un problema para todos os veciños do noso concello. É importante dicir que as políticas de conciliación son primordiais á hora de fomentar a natalidade e incluso tamén de asentar poboación no territorio. Vemos así como algún dos poucos concellos que medran en poboación non teñen lista de agarda nas escolas infantís públicas. Podo falar de Silleda, por exemplo, que coa metade de población que ten Narín conta case coas mesmas plazas nas escolas infantís da Galiña Azul. E a maiores con opción na privada que ahora mesmo aquí non hai. Podo falar tamén das máis de 300 prazas nas escolas infantís públicas que ten, por exemplo, o Concello de Oleiros, que é outro dos que medran población, etc. E temos tamén ao carón outros concellos que teñen centros municipais como a Estrada ou mesmo o Punto de Atención á Infancia de Rodeiro, etc. Levamos tamén dentro do PSOE tempo falando de crear unha escola infantil de titularidade municipal para darlle servizo ás familias e creemos que se debería ter en conta esta opción. Porque, ademais, temos noutros concellos da contorna, eses concellos aos que, ademais, se está a desplazar pais e nais dos que sofren a problemática da falta de prazas. En Lalín temos 63 plazas nas escolas infantil públicas, cunha poboación de máis de 20.000 habitantes, e, evidentemente, creo que esta cifra é totalmente insuficiente. E agora súmase a problemática, como falaba antes Rafa, do centro privado da vila que está tendo problemas e deixando os pais e nais sen un servicio primordial. Estamos falando de máis de 40 familias do Concello que solicitaron prazas e quedan sen posibilidade ningunha de conciliación. E deste xeito é moi difícil ou case imposible, por decirlo así, conciliar a vida laboral coa familiar.
E máis, hai outras familias que sabemos que xa directamente non solicitaron plaza porque entenden que a probabilidade de facerse con ela é mínima. Hai que ter en conta que eu creo que poucas familias de Lalín se poden permitir contratar unha persoa para o cuidado dos seus fillos e fillas. Estamos a falar que para 4 horas de xornada diaria se vai entre salario e seguridade social a uns 950 euros, co cal, ca renta que temos aquí, é moi improbable que moitas familias poidan facelo. E fálase tamén na Lei de Impulso Democrático de Galicia que a Administración pretende avanzar na universalización e gratuidade promovendo a dotación suficiente de prazas e recursos para facer efectivo o acceso a toda a poboación ás escolas públicas de 0 a 3. E isto ven sendo o que pretendemos con esta moción. Non, o que pedimos é solicitar á Xunta de Galicia que amplíe as prazas das escolas infantís públicas que temos no Concello e a maiores disto que se valore, como falaba antes Rafa e como falei eu, a posibilidade da creación dunha escola infantil de titularidade municipal para darlle servizo a todas esas familias que se están quedando fora das prazas. E remato esta primeira. Gracias, Alba. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Quen fala? Ariana, como son dúas mocións, en vez de 3 minutos, ter 6. Oh, maravilla. Van dúas xuntas, entón, en vez de 3 e 3, 6. Así chame de sobra. Sí. Despois douche un máis, vale? Porque isto só marca de 5 e depois marca 8. Vale, non pasa nada. Bueno, cando ofreces un servicio que dis que é universal e gratuito, ten que ser universal e gratuito e é porque tes capacidade para dar ese servizo. En Galiza non hai capacidade para dar ese servizo e en Lalín, xa na moción que presentamos dende o BNG, evidenciábase que iso non é verdade, porque non temos capacidade para darlle servizo de escolas infantís, que, por certo, Rafa, puntualizo, non son garderías, son escolas infantís porque teñen programa educativo, é importante. É porque podes prestalo. Non o podemos prestar porque, de feito, na escola infantil do Pontiñas quedaron 20 nenos en lista de agarda neste curso e na do Polígono 3, o sea, 23 nenos. Por iso temos que tirar da iniciativa privada, porque non temos prazas de escolas públicas disponibles para todos os nenos de Lalín, que é o único concello da comarca que se ve nesta situación ano tras ano, ademais. Entón, tiramos da privada, cos mesmos baremos, temos os mesmos baremos e favorecemos a iniciativa privada, como estades acostumados en todo, absolutamente todo, que ten relación con servicios sociais ou con servicios que deberían ser públicos, vos intentades sempre meterlle aí a patiña á privada. E cando prestas ese servizo, dis que é universal e que é gratuito, é necesario ter capacidade de control dese servizo. Básicamente porque gratuito non é un termo que exprese ben o que está pasando. O servizo non é gratuito, o servizo pagámoslo todos os galegos e todas as galegas. E ese diñeiro é de todos e hai que controlalo. Por este motivo. Mirade, a escola infantil da que estamos falando recibe cartos públicos. Entón está inscrita no RUEPS, que é o Rexistro de Entidades Prestadoras de Servizos Sociais de Galiza. Ben, eses datos do rexistro teñen que estar actualizados. A última actualización dese rexistro, no caso de Scientia, foi o 16 de febreiro do 2024. Estamos en outubro, novo curso, estamos sin actualizar. Nese rexistro aparece que hai 3 unidades, 41 prazas, que o horario é de 8 da mañá a 8:30 da tarde e que hai 6 traballadores. Agora mesmo hai 15 nenos e unha persoa, con risco de que esa persoa se vaia, segundo teño entendido. O sea, reduciuse de 30 nenos a 15 porque houve unha persoa que non soportou máis as condicións de traballo as que estaban expostas porque as outras, todas as outras que colleron baixas ou que se foron foi porque non cobraron, porque hai xente que levaba 7 meses sin cobrar e isto estendo a Consellería de Educación, que tedes un amigo na Consellería de Educación para contarlle que non están cobrando os seus salarios os mestres, por se o quere saber, os profesores, e a realidade é que nin hai esas prazas, nin hai eses traballadores, nin nada que se lle semelle, nin ese horario, porque polas tardes non está funcionando esa escola infantil, segundo eu teño entendido, e segundo me dixeron traballadoras, que entendo que me din a verdade. Levades
meses sin enterarvos ou sin vos querer enterar. Porque se me entero eu, se nos enteramos na oposición, entendo que alguén se achegaría a algún de vós, que sodes uns cantos e presumides de ter maioría, pois esa maioría utilizada en algún momento para saber os problemas que ten a veciñanza. Digo eu, vamos. Hai pagos atrasados a proveedores. Os uniformes non se pagaron o curso pasado. As nais pagáronos e ese señor non pagou os uniformes. Ou non escoitan a inspección, porque inspección pronunciouse sobre este caso hai meses, ou non a queren escoitar, xa por non falar de que inspección, dende política social, tiñan unha visita a esta escola en setembro e non se fixo. A ver, por que será que non se fixo? O sea, ou calan e non queren actuar, ou son cómplices, que me parece ainda peor, enganan aos veciños reuníndose cos pais nais sen darlle solución, porque que esta problemática levámola tendo dende fai o de non cobrar aos traballadores desde fai meses, pero o de non atender aos nenos desde fai un mes. Levamos un mes sen darlle solucións a esas persoas. E despois facemos campañas de empadroamento. Vais empadronar moita xente aquí con estes servizos que lles estamos prestando. E eu voulle dar uns datos para que quede claro a gratuidade que nos prestan as escolas infantís privadas en Galiza, en este caso, esta en concreto. Mire, entre 2022 e 2000... Sí, dasme un minuto. Sí. Entre 2022 e 2024, os galegos e as galegas metémoslle no peto a ciencia 250.000 euros. A gratuidade costa cartos, En decembro de 2023, 142.000 euros. E esa persoa non lle pagou aos traballadores, non lle pagou aos proveedores e non está prestando servizo. Onde está ese diñeiro? Ese diñeiro cambia de nome a empresa 40 veces, vai dunhas contas noutras e os galegos e as galegas pagamos e non recibimos o servizo. Non se controla para nada o que pasa nas escolas infantís, porque isto é unha tónica habitual que a Consellería de Política Social deixa que se leve a cabo, permíteo, por falla total de control. E vos sodes os cómplices, porque isto está pasando no voso concello. Ou non o comunicades, ou non o sabedes, ou o sabedes e calades, que ainda é peor. Ben. Así que, vale. Terminando, por favor. No, termina. Non te preocupes que xa está. Turno para compromiso. Tes a palabra, Rafa. Entendo que é o Partido Popular. Vale, perdón. Turno para Belino. Tes 6 minutos. Ben, señora Fernández, vostede centrou mitad da súa intervención nos problemas dunha empresa privada, que evidentemente tamén é algo que nos preocupa, pero creo que viñamos a falar de outro tema que neste momento que é das garderías, das escolas infantís, que as familias, vostede tamén xa correcció ao señor Cuña, tamén lle digo que vostede como diputada debería saber que as escolas infantís non dependen da educación, senón que dependen de política social, que dixe vostede que nos dirixéramos a Román Rodríguez, dicirlle que dependen de política social. Dito isto, falando do problema que temos, eu quero facer a miña intervención en tres partes. En primeiro lugar, no tono que falou o Partido Socialista e o Partido Compromiso, que me pareceu moi correcto, e que a situación que temos neste momento e que nós, en todo momento, para nós é prioritario, tanto para o Concello como para a Xunta de Galicia, as medidas de conciliación e as medidas, como digo, de conciliación. De feito, Galicia sempre é pioneira tomando este tipo de medidas. En primeiro lugar, pois evidentemente que a gratuidade das escolas infantís, que a señora Fernández, evidentemente que se pagan cos impostos de todo o mundo, pero outras comunidades non o fan e Galicia si aposta por iso, ca tarxeta benvida ou con o regalo modesto que se fai desde o Concello, pero creo que é un obsequio tamén ás familias, ou con ser a primeira comunidade en equiparar fiscalmente o IRPF ás familias con 2 fillos, igual que ás familias numerosas. E tamén hai que contextualizar que no curso 23-24 o Concello de Lalín non tiña ningún só neno en listas de agarda para as escolas infantís. Do curso 23-24 estamos a falar de que non había ningún neno en lista de agarda, é dicir, 23-24, miren a fecha que lle estou a decir. Tamén vostede, señora Fernández, fala como que non hai ningunhas prazas. Claro, evidentemente, voulle dar datos. En Galicia,
hai 32.000 plazas de escolas infantís para 46 nenos. Obviamente, grazas á medida de que as escolas infantís foran gratuitas, Galicia convertiuse na líder de España na taxa de escolarización dos nenos de 0 a 3 anos, tendo 10 puntos máis que o resto da media, que evidentemente supuxo que haxa máis nenos nas escolas infantís. Dito isto, tamén é importante decir que no Concello de Lalín, a día de hoxe, temos máis escolas infantís que concellos como Moaña, Narón con máis población que a nós, Ames con máis población que a nós, Arteixo con máis población que a nós, Cangas ou Carballiño. Temos máis escolas da Galiña Azul que estes concellos, que teñen máis población que a nós. Esta é a situación na que nos encontrábamos. Que problema xurde? A 3 días de comenzar o curso escolar, pois Escencia descúbrese de que non vai a prestar o servicio. Desde o minuto 1, tanto desde o Concello, a Teniente Alcalde como a Concelleira de Servicios Sociales como o Alcalde estiveron en contacto cas familias para coñecer a situación real, que ese é o primeiro que hai que facer, e por parte de Políticas Sociais estiveron en contacto ca empresa para buscar solucións. Unha vez que se ve que, neste caso, que é unha situación de emerxencia, que a empresa non vai a buscar que non vai a prestar o servicio, pois o que se estuvo recabando é que lle poden confirmar as familias, e, bueno, recoñeceron tanto o Partido Socialista como o Compromiso, a información de os nenos que hai neste momento fora, que estaban matriculados nese centro, cantos son, que demanda de horaria tiñan, que idades tiñan, porque evidentemente son de 0 a 3, que idade tiñan, e agora mesmo a Xunta de Galicia, xunto co Concello, está traballando para darlle unha solución inmediata a estas familias. E vaiselles a dar unha solución para que estas familias poidan ter ese servicio de conciliación. Agora, ben, vostedes, os Bloque Nacionalista Galego, poden seguir utilizando isto como arma arroxadiza política, que me parece estupendo, pero a realidade, e creo que as familias son conscientes desta situación, é que desde o minuto 1, tanto por parte do Concello como por parte da Xunta de Galicia, existe unha enorme preocupación para darlle unha solución. Se me das un minuto para rematar? E tamén para respostarlle que evidentemente non podemos votar a favor, porque me parece unha medida que non vai a solucionar, é unha escola infantil municipal, porque, señora Forno, como mínimo, se coñecera os prazos, estaríamos a falar de 2 anos, e aquí estamos a falar dunha situación de emerxencia para darlle solución ás familias, falamos en nun corto, breve de tempo que non vai a ser posible ca construción dunha escola municipal. Por suposto que o que vamos a seguir loitando é que, ademais, tamén é importante recordar que o Concello cofinancia as escolas infantís existentes a través do consorcio, que o Concello, evidentemente, tamén está facendo investimento a través do consorcio e tamén está facendo melloras, e o que vamos a loitar é para que as existentes, que ademais é o seu lóxico, porque infraestructuras comunes xa as teñen construídas, é dotar as existentes de novas unidades e de incrementar as prazas nas garderías existentes para intentar darlle cobertura a todas as familias con este escenario novo que temos, que, como repito, e non é unha excusa, pero creo que é importante en política contextualizar e ter os datos reais como son. Abelino vai terminando. E xa finalizo. No ano 23-24, no Concello de Lalín non existía lista da garda para as escolas infantís. E agora poden estar seguros e certeros de que se lle vai a dar solución a estas familias nesta situación de emerxencia que xurdiu. Moi ben. Gracias, Abelino. Turno para Rafa. Bueno, a min con... Dime. Coa intervención do... No, pero, Rafa, non... Eu creo que me coñece sulfurado e non é o caso. Despois douche máis, Rafa, despois se queres máis dou. Perdona.
sulfuros aparte, rectificar efectivamente, referíame a escolas infantís, dixen carretería este modesto concelleiro, pois utilizou un termo seguramente non correcto e admitolle a rectificación á concelleira do BNG. Para que vexan que despois hai quen me acusa, algún iluminado e indocumentado acúsame de egocentrismo, bueno, pois son capaz de recoñecer os meus erros. Miren, váleme a intervención basicamente de Avelino. Eu non pretendía, ni moitísimo menos, centrar o debate entre os problemas entre o que é a iniciativa privada e o que ten que ser o servicio público. Isto non é o que pretendía é que, dende logo, dende a administración pública, o que hai que intentar, como tamén dixo el, é intentar buscar unha solución a isto. Tamén lle quero decir ao Partido Popular que a iniciativa do Partido Socialista dunha escola pública é evidente que non se pode tramitar por unha medida de urxencia, pero podemos empezar a tramitala para que sexa posible en la LIN o antes posible. Se tarda 2 anos, pois en 2 anos temos unha solución xa dada. E mentres, estou convencido que urxentemente na Administración Autonómica de Política Social pois van a intentar dotar de máis plazas as gardaderías, as escolas infantís para poder dar este servizo que, sen dúbida, está causando, insisto, un gravísimo prexuízo en la LIN en estes momentos. Eu quero decir tamén que parece que dende algunhas intervencións hai algún tipo de proídos cando se fala de iniciativa privada. Non ten que haber ningún tipo de proídos para que haxa iniciativa privada, e eu creo que ahora mismo, por exemplo, un nicho de mercado evidente en la LIN, pois poder dar este servicio que unha empresa por circunstancias non pode dar. Eu animo dende estes micros a calquera que teña visión económica do negocio, que se quere abrir unha instalación ou infraestructura deste tipo privada, que o faga, a pesar de que hai xente que parece que non lle entusiasma, porque os empresarios non somos o demo, precisamente, senón que intentamos dar servicios e a administración pois ten que dar outros. Isto é así. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para Alba Forno. Alba, se pos queres máis, pídeme. Vale, creo que me cheque, creo. Bueno, antes de nada, dicir que antes falaba Avelino do caso puntual de Ames, por exemplo, e eu collino, acabo de mirar ao mesmo, e non, Ames ten 2 escolas Galiña Azul e ten máis prazas, non, en suma das 2, acabo de mirar, e ten máis prazas que Lalín. E non só iso, senón que Ames ten unha escola infantil de titularidade municipal. Vale, pero eu estou falando das 2, entón, ao final, as persoas que vivan en Ames... Pero Ames ten 30.000 habitantes. Sí, no, pero foi ele que puxo exemplo, non eu. A mitad que nos máis. Pero foi ele que puxo exemplo, non eu. Eu estou dicindo que hai 2 escolas Galiñas Azul, entre as 2 teñen máis prazas que Lalín, e a maiores teñen unha escola infantil de titularidade municipal, co cal dáxelle un servicio público ás familias de Lalín, que aquí en Lalín non temos. Pero que aquí en Lalín non temos nin servizo público, nin tampouco acceso a ningún servizo privado, porque hai a problemática que temos agora mesmo. E entón, eu falaba vostede, está ben predicar, están moi ben as boas palabras, pero, como dixo antes Crespo, predicar predica calquera. Despois votanos en contra. Pero, bueno, falaba antes da problemática da escola privada que temos en Lalín e falaba de que ás familias se lle vai dar unha solución. Pero eu pregúntome, a que familias se lle vai dar unha solución? Porque nós non traemos isto aquí simplemente para as familias que teñen ahora mesmo un problema co centro privado que temos en Lalín. Nós traemos isto aquí para que se lle dé servizo a todas as familias de Lalín que están quedando sen praza nas escolas infantís públicas e que tampouco teñen acceso a ningunha praza en ningunha escola infantil privada. Explíquenlle ás familias de Lalín, explíquenlle a quen se lle vai dar prioridade, a quen se lle vai dar unha solución e a quen non. Eu creo que, non se pode pretender que as familias asenten en Lalín, non se pode pretender fomentar a natalidade, o alcalde ten dito varias veces neste pleno que hai que fomentar a natalidade, pero non se pode facer cando un pai ou unha nai teñen cativos e non teñen onde deixalos cando teñen que volver ao traballo, non? Onte saía en prensa, onte non lembro exactamente, que Política Social evalúa con as familias el conflito de la guardería esta privada que temos en Lalín. Bueno, pois eu pregúntome cando vai evaluar Política Social o problema con todos eses proxenitores que se quedan sen praza nas escolas infantís públicas, que son moitos, porque estaba falando antes de que hai máis de 20 nas Galiñas Azuis e ora súmase a problemática do centro privado, co cal son 40 familias que se quedan fora.
E eu pregúntome tamén, que falaban antes de gratuidade, eu pregúntome de que sirve a gratuidade da que tanto se falou en campaña electoral se as familias están quedando fora deste servicio. Eu creo que non sirve absolutamente de nada. As familias traballadoras non están en contra, seguramente, de pagar polo servizo, acorda a súa renta, pero que non poden quedarse fora desto. Por último, se estamos preocupados pola baixada de poboación dos 20.000 habitantes e seguen con estas políticas, o lóxico é que, salvo cousas extrañas, é que baixemos de categoría porque as familias non poden establecerse onde non teñen facilidades de conciliación. Remato. Moi ben. Moitas grazas. Ben, para rematar, vou procurar sintetizar e, polo tanto, vou falar telegráficamente, entón pode parecer que non é moi con esa cousa, pero iderme entender todos perfectamente. Ao mellor a xente que me está vindo fora non, pero os desta casa estou convencido de que sí. Primeiro, cada pauca aguanta a súa vela. Non é un tema de competencia municipal. Polo tanto, o Concello ten que fazer a xestión oportuna, pero teno que arreglar a Xunta, vale? Que quede claro. Segundo, estou hasta as narices de Ciencia School porque non cumple. Pero iso foi unha desgracia desde que non é responsabilidade municipal, desde que o colexio tuvo o primer tropiezo. Tuvo o primer tropiezo, despois fixeron unha cooperativa aos profesores, tuvo o segundo tropiezo, despois colleu outra empresa, tuvo o terceiro tropiezo, e agora está tendo o cuarto tropiezo. A min o que me din, que eu falei con eles todos, non pensedes que estuven de brazos cruzados, o que me dicen é que eles queren arreglalo. É o que me dicen. Pero eu non me fío, eu son vos sincero, non me fío. Porque fiéime e saleu mal. Entón, non me fío. O gallao arreglen. Eles dicen que van a arreglar. E que están xa buscando unha empresa para poderlo arreglar. Vale. Eu supoño que Ciencia School, ele saberá o que fai. Eu falo co xerente que leva eso, e a mí o que me dice que é un tema puntual, que quedaron sin liquidez, etc., pero eu non sei os entresixos da empresa, nin os pretendo saber. O que é certo é que o Colexio Sagrado Corazón, agora a Ciencia School, é como se estuvera enmeigado desde que tuvo o primeiro, digamos, o primeiro fracaso. Decirvos tamén, como di Rafa, eu estou totalmente de acordo, a iniciativa privada, o BNG quere como demonizala. Ariana, tamén che digo que os pais, cando empezaron a ter este problema, querían unha entrevista con Román. Eu tuve que lle explicar que non era competencia de Román. Pero, escoita, pero a ti tamén te explico, porque é competencia de política social. E ti dixaches aquí que temos un amigo para falar con el. Mire, eu para falar cos conselleiros non necesito, co bagaxe que teño non necesito a ninguén. Eu podo falar con todos e cada un do conselleiro directamente, sin ter ningún intermediario. Por lo tanto, se ti me dis que temos un amigo, non creo que te refieras á consellera de Política Social. Entón, se temos un amigo en educación, non o temos en Política Social, que é quen ten. Entón, os pais, cando pediron unha entrevista con Román, entendo que non superan. Ti deberíalo saber como diputada autonómica. Bueno, vale, moi ben, vale. Por logo, Rafa entendeu mal e eu tamén entendín mal. Bueno, admito, non, que non pasa nada, está aclarado, xa, acepto o que me dis. Acepto o que me dis, pero para que dixeches que temos un amigo, a decir, que dixeches, dixéchelo ti. Pero é igual, a ver, deixademe falar telegráficamente, senón non acabo. A ver, falei que a empresa, en teoría, pero eu hasta que o vexa non o creo, vai arreglar o problema. Segundo, eu creo que aquí hai mercado para unha iniciativa privada, de Ciencia School ou de outros. Por lo tanto, se hai, eu vou na apoiar, porque constame que hai interés e que hai empresas que están mirando de poñer unha guardería privada. Sabedes por qué? Porque para o tema de conciliación, algúns horarios que dá o Sagrado non nos dá a galiña azul. Entón, eu vou apoiar, se hai unha iniciativa privada, vou na apoiar para que a Xunta poida darlle como lle está dando a Ciencia School. O que pasa é que teñen problemas de outra índole, non? Senón, tamén lle daría, porque a gratuidade é para todos, estén na pública ou estén na privada. Segundo, nós, pola nosa parte, non vai quedar, o que pasa é que colleunos nun momento que non tiñamos poder de reacción porque empezaba o curso mañá. E enterámonos 2 días antes. Entón non tiñamos capacidade de reacción. Pero falouse que a Consellería, Maripaz, sobre todo Maripaz, e eu, co director xeral, miráronse distintas alternativas. Miramos un solar noso, que temos aquí uns solares fantásticos, e foise medir incluso para ver se cumplía os requisitos para accederlo á Xunta. Claro,
a Xunta, obviamente, ten dúas galiñas azules e prefere ampliar as súas. E non sei o que pretendemos. O sea, aquí non vai haber ningún problema. O gallá xa nenos, que non vai haber ningún problema para que teñan guardería. Eso garantizo vos eu. O gallá xa... A ver, isto, se non pasara o que pasou con Ciencia School, non habría ningún problema, vale? Bueno, a ver, estáse ampliando a gardería. Estás equivocada, a ver, non vamos agora a entrar en cifras. Estás equivocada, pero non vamos agora a entrar en cifras. Despois, se queres, explica o Maripaz. Bueno, a ver, mira, o que queras falar con paz ao final, aclarádelo, que non hai ningún problema. Non hai ningún problema. O que che digo é que, espera que te poño tamén con a voz, o que vos digo é o seguinte, deixademe falar, senón non termino. Cada pau que aganta a súa vela, o Concello non ten por que ter unha escola, unha gardería pública municipal. Eu non o vou a facer, xa vos lo digo. O que vamos é pedirlle á Xunta que dentro das súas competencias que amplíe as dúas garderías, a do público e a mala outra, para que collan os nenos todos. Punto primeiro. Segundo, a conciliación que ofrece as galiñas azules, a privada ofrece moito máis. Eu animo a calquera empresa privada que queira axudala para que haxa esa oferta tamén privada. Que hai xente que prefiere ter esa oferta privada. Eu quero darlle esa liberdade á xente. Eu xa sei que o BNG quere ter todo público, pero vamos a ver, pero vai haber prazas públicas suficientes. Pero mira, cando habría... A ver, por favor, Paco, por favor, se son cousas puntuales porque pasou de Ciencia School, pero nós do de Ciencia School, de que a empresa vai mal, non ten responsabilidade o Concello, porque vos queredes botar o morto a nós, cando o morto non é noso, porque nós non temos responsabilidade no de Ciencia School. E deixádeme falar, por favor, que eu vos non vos interrompín. A ver, no de Ciencia School nós non temos responsabilidade. Eles agora dicen que o van a arreglar. Eu non me creo, nin me creo nada. Nin deixo de creelo. A ver, se é certo, pois felicitareinos, e se non reprochareillo. Pero o que si é certo é que aquí hai mercado para que unha empresa privada poña unha guardería, como xa houbo sempre, guarderías privadas. E eu animo a empresas privadas que poñan unha guardería privada na LIN, porque poden dar outro servicio. Cando as guarderías privadas sobraban plazas, a do Sagrado Corazón funcionaba. E podían levar as públicas, e máis levaban o Sagrado Corazón, e quedaban vacantes no outro lado. Por lo tanto, a ver, Adriana, por favor, Ariana, a ver, respeto ao meu turno de intervención, que eu respetei o teu, e máis non estou de acordo co que dixeches. Eu que vos digo é que cada pau ten que aguantar a súa vela, a Xunta está facendo os deberes moi ben, a Consellería de Política Social, o director xeral Jacobo, de Gabinete Martín, que é un rapaz que é de la LIN, están traballando a tope nese tema, e eu agradezcolle moito, e a conselleira tamén, e vamos lle dar solución. Foi un problema que xurdeu nun momento e non o damos resolto antes, pero vámoslo a resolver. Arregle ou non arregles Ciencia School o problema. Se o arregla estupendamente, e se non arregla, ímolo resolver. De entrada, ahora, cantas plazas máis se crean xa na guardería do Pontiñas? 15. Ahora xa se crean 15, xa está aprobado, xa hai 15 plazas máis na guardería do Pontiñas. Esas plazas xa xurdeu da necesidade que xurdeu. E con esas 15 plazas arreglamos a demanda toda que había na pública. Entón, ahora, de facer outra gardería, ten que plantearse política social, si fai unha terceira gardería, nós damos o terreo, ou se amplía asistentes, que nós tamén colaboramos. Unha de dúas, ou que faga unha terceira, ou que amplíe as existentes. Pero, aparte deso, eu quero que haxa unha oferta privada para a xente que quer ir á privada, que hai xente que lle parece que a privada é mellor que a pública, punto. E nós temos que defender ese parecer, porque cando había plazas sobradas na pública, a privada tiña xente. Por lo tanto, eso é o que teño eu claro con respecto ás garderías. E non se preocupen que a Xunta ten suficiente sensibilidade, e nós tamén, para resolver o problema. E iso foi un problema puntual dunha empresa que, por certo, anda a trancas e a barrancas, é que eu teño que decir que estou moi disgustado con esa situación. Porque é a terceira vez, bueno, é a cuarta vez que fracasa a xestión dese colexo. Así que a ver se collen o toro polos cornos. Eu xa sei que me dan 1000 explicacións. Danme explicacións de que a Xunta non lles paga, pero a Xunta non lles paga porque teñen deudas ca Seguridade Social. Por lo tanto, non pode. Porque a Xunta ten que lle pagar o concerto, ten que lle pagar tamén da gardería, pero non lle poden pagar mentre non estén ao corriente de pago da Seguridade Social. E iso é un tema que teñen que arreglar eles, non lle vamos a arreglar nós desde aquí.
Eu preguntei se lle podía pagar, incluso tendo deuda da Seguridade Social. Eles decían que sí, pero a Xunta, o asesor jurídico da Xunta, dixo que non. Entonces, en teoría, eso foi o que pasou. Pero ese é un problema da empresa, é un problema doméstico da empresa, que eu espero que o arregle, porque para nós é bo que o arregle. En todo caso, eu animo a que haxa unha oferta privada, e constame que hai xente mirando eso. E, polo tanto, van ter o noso apoio. Se hai unha iniciativa privada, por moito que o Bloque diga que ten que ser todo público, ten que haber público e privado. Ten que haber público e privado. Non só funciona o público. Hai xente que prefere o privado. Punto. Ben, pois, entre outras cousas, Paco, porque, por exemplo, no privado pode levar se queres un hora antes se o pactas co colexio. Vostedes non están cubrindo os seus espacios. Bueno. A pesar de demandarlo moitas veces. Sí, cubriádelos vos cando gobernastes. Puf, tiña un horario moito mellor. Non nos dirá vostede a nós nada do tema... Pero cando montastes as galescolas, que foi un invento... Paco, cando montastes as galescolas, houve algún incremento do horario? O principal que había, que era o Pontiñas, asumiu na Xunta con nos na Xunta. Sí, pero gobernando 4 anos, e montando... A ver, recórdolle que a Xunta de Galicia asumeu as garderías como a nosa, gracias a un pacto que fixen eu con Quintana como presidente da FEGAN. Polo tanto, a ver se agora o mérito é solo do Bloque. Quen propuxo que fixéramos un pacto foi o goberno, e nós aceptámoslo. Polo tanto, daquelas entrou nunha nosa, entraron un cento delas en Galicia. E sabes unha cousa, gobernando 4 anos, creaste as galescolas, pero o horario non ampliastes, O horario non ampliastes. E xa había necesidade. Pero se a xente seguía indo ao Sagrado Corazón. Bueno, a xente seguía indo ao Sagrado Corazón porque o horario era distinto. Bueno, non vamos... De todos e todas que se invirtan no público, que queira facer negocio coa privada, con faga. Paco, o que queira facer negocio coa privada, a filosofía nosa é distinta da vosa. Nós queremos que haxa público e que haxa privado. É que a xente escolla. Nós somos liberales, vos sodes marxistas leninistas. E o fin xustifica vos os medios. Bueno, alá vos, nós somos liberais. Nós somos liberais. Ben vedes que nós somos liberais. A ver, non confundades o touciño que a velocidade. O IBI de Lalín estuvo conxelado, ben sabes, 11 anos, 12 anos conxelado. Hombre, que ocurre? O mellor políticamente houbera sido máis ideal subir cada ano o IPC. E se ti isto que sube agora o repartes en 12 anos que estuvo conxelado... Ben, votamos primeiro a moción de compromiso. No. Votamos primeiro a moción de compromiso. O meu resultado supoño que vai ser... A ver, que isto non me vai, espera, perdón. A ver, ahora vai. No, ti dixeches que votabas a favor se incetábamos unha engádega de baixar os impostos todos. E iso dixemos que non. Babelino. A ver, eu que non quero, eu entendinche que tiñamos que fazer unha gardería municipal. Pero na túa moción non iba que se a Xunta non amplía as plazas que fagamos nos unha gardería pública municipal. Eu non a lín. Pois entón, Abelina, entón votamos a favor. Podemos cambiado o voto, votamos a favor, se non é para fazer unha gardería, é que confundín a vosa, pensei que era a mesma que a do PSOE. O PSOE é o que pide facer unha gardería pública municipal.
ou facer unha gardería pública. Ben. Falta por votar ti, Rafa. Non votarás en contra. Votos emitidos 21. Aprobámola por unanimidade. Imos agora ca moción, co punto 7, que é a moción do PSOE. Nos aí votamos en contra, vale? Pero polo tema de que lle poñedes, non que a Xunta, sino que o Concello se faga caro. Nin de coña. Mira, Alba, pensade no que é a autonomía municipal. Solo nos cargan, todas as outras administracións nos cargan os mortos todos. Como o SAF, como o Conservatorio. Solo nos cargan os mortos. O Estado, e máis ás veces a autonomía, e nós temos que defender o que podemos dar, porque depois temos os impostos municipais. E despois ou subimos os impostos municipales ou non damos dado as competencias que chamamos impropias, porque son dos administracións e prestámolas nós. Nós no tema do SAF non tiñamos que poñer un duro. Cando se crea a lei de dependencia, Zapatero dinos os alcaldes na executiva da FEN, que eu estaba daquelas, en Moncloa dinos, os concellos non ides poñer un duro, carallo, se puxemos. Estamos poñendo a mitad casi do que costa. Por eso, cada un ten que defender o seu. A gardería fai falta, sí, e vamos loitar políticamente para que haxa, pero que a arregla a Xunta. Perdón, e a Xunta está de acordo neso, A Xunta está de acordo en arreglalo. E vamos ou ampliar ou facer o que sexa, pero vamos solucionar o problema, que foi puntual. Por eso votamos en contra, que eu non quero facer unha gardería municipal. Votamos, por favor. Home, xa pasou a intervención, pero xa o explicache. Non, pero xa o explicache, ou. Di se queres algo. Ou falas desta moción ou da outra. Di. Vale, nos imos votar a abstención por das escolas infantis municipais que asuma o Concello ESO, Sí. que non é a súa, que non debería ser a súa competencia, un gasto de cartos. Vale. E dicirvos que no Parlamento Galego o PP foi moi crítico cos concellos que non asumían ese gasto. A ver, os concellos non estamos asumindo ese gasto. É que nós non estamos... Nós, o consorcio, pagamos a parte que nos toca religiosamente. Pagamos a toca. Mira, nós tiñamos dúas garderías. E eu cuideime moi moito de que as dúas estuveran no consorcio. E agora non vou dar un paso para atrás. Non, pero estamos falando das escolas infantis de competencia municipal. Vale. O Parlamento foron moi críticos cos concellos que non querían ter unha escola infantil municipal. Que queres que che diga? Nada. Que queres que che diga? Que cada pau avante o súa vela. Estou non dicindo máis claro auga. Votades? Non votastes aínda, non sale Paco. Eu votei. A ver, votos emitidos 21, a favor o PSOE, 3 do PSOE e máis os 4 de Compromiso, abstencións os 2 do Bloque Nacionalista e en contra o Grupo Popular. Queda rexeitada. O que é certo é que cada un fala da feira según lle vai nela, pero eu teño que defender os intereses que sempre defendín, que son os municipais. Home, eu sei que todo Dios lixisla para nós, e todo Dios, pois, mira o del, e non o noso. De feito, eu creo que tiña que haber un gran pacto local, estatal, para redistribuir, e mira, ainda que non nos deran cartos, para dicir claramente de quen é a competencia. De todo. Nós, por exemplo, temos un conservatorio que me ten queimado na parte económica. Un conservatorio de grado medio. Dámoslle clase a toda a circunferencia que hai alrededor de la LIN. E pagámonos todo. Pero quero dicir que todos os conservatorios de grado medio que non son os oficiales, temos ese problema. Temos ese problema. Hai unha cousa curiosa na administración que a Xunta de Galicia non pode solucionar empresas que teñan problemas coa seguridade social, non deixan os interventores, pero en cambio que os interventores deixan que se asuman competencias que son da Xunta de Galicia. Ainda que algún xa quiso quitar, xa sabe como que... No seu momento, que razón tiña? No seu momento, que razón tiña a interventora? E eu puxenme. Económicamente tiña razón, pero que ocorre? Que ti non podes, é dicir, nós non podemos agora deixar de ter o conservatorio. Pero os concellos trátannos como menores de edad.
danche un chupalito para que teñas unha plaza creada e contratada por ti, cando lle peta, quítanche a subvención e chupa este tío marrón, porque telo ti fixo no teu concello e pasa a ser persoal municipal, cando era unha competencia que tiña que ter outra administración, e deronche un regalo envenenado. E iso pasou históricamente en toda España cos concellos. Por iso é hora de delimitar que competencias ten cada un. Venga. Veña. No, pero tivemos un pleno moi corto, oiches. Eu creo que tamén hai que mirar o pan, oiches. Hai que sudar, oiches. Hai que sudar un pouquiño tamén. Oye, levamos ás 11:30, se fóramos rápido xa tiñamos acabado o pleno. A ver, Alba, son as 11:30, nunca tan cedo acabamos un pleno. Bueno, pero queda unha moción. Queda unha moción. E queda por urxencia un tema que vou explicar eu, que se ustedes saben, votádelo a favor, e senón, non o votades. Vamos co punto 8, moción do BNG solicitando... bueno, agora cambiaste a moción, entón, primeiro votamos a urxencia da moción, o BNG cambia a moción por unha comparecencia que pide de Pepe Primo e Masmiña, e entón aceptamos ese cambio, obviamente, entón votamos a urxencia. César, aquí como hai un cambio con respecto ao que tiñamos, hai que votar a urxencia ou non? O BNG cambia a moción. O BNG ten unha moción metida no orden do día que pon solicitar, retira e mete outra. Entón, temos que votar a urxencia ou non fai falta? Non, o sea, retira e logo ahora vamos a urxencia. Vale, entonces a vosa moción, en vez de ser aquí, vai agora no apartado de urxencia. Por urxencia, a moción do BNG. Ten a palabra? Non, non fai falta. Bueno, pois votamos entón a urxencia. Entón, metémolo aquí. Espera. No, pero a urxencia quedamos en que se cambiaba a moción, se estábamos todos de acordo, entón estamos todos a favor, entón o que hai que votar... Hai que votar, sí, a urxencia por unanimidade, pero votamos a ratificación da urxencia, pon aquí, podemos votar a ratificación da urxencia. Fademos dúas ou unha, César? Aclárate. Bueno, a ver. Veña, primeiro, ratificación da urxencia. Perdón. Votación. Ala. Votamos a urxencia. Unanimidade. Votade, por favor. Eu pregunto, para a próxima vez, normalmente non hai que exponer o porqué traes unha moción urxente. Sí, pero se partimos de que xa todos acedes, non? Digo, eu cando estaba aí... Sí. Sí, o sea, hai que exponer, pero bueno, partimos de que todos... Marcos. Maripaz. Sí, eu non a vin, pero vai-me explicar agora Paco. Ben, votos emitidos 21, aprobámoslo por unanimidade, e vamos agora ca moción. Ten a palabra Paco Vilariño. Ben, bueno, que neste pleno se teña que traer unha moción para que compareza o alcalde e o responsable de festas, e por extensión tamén o concelleiro Pablo, que engadimos a comparecencia, pois xa di moito da nefasta xestión que vostedes fixeron destas festas, non? Vostedes amosaron que son incapaces de organizar unhas festas de Lalín e, desde logo, tamén uns irresponsables absolutos. Pasarán, desde logo, estas festas, e vostedes, polo tanto, tamén a historia, como as peores festas que se lembra ninguén en Lalín que se celebraron. Fíxense vostedes, quedaron tan altura do betún que as festas en Lalín, que eu lembro, sempre organizaron comisións de festas e resulta que calquer comisión de festa, incluso algunha que me estou lembrando de dúas persoas ou unha panda de amigos que eran algúns anos, foron capaces de facer unhas moito mellores festas que vostedes. Vostedes convertiron as festas de Lalín, desde logo, nun circo, e vostedes o que fixeron, desde logo, aínda por riba, é mentir descaradamente á cidadanía para xustificar precisamente todo ese desastre. Eu non vou perder xa máis tempo, e porque queda moi clara a nosa posición, en condear actos de violencia, e que con nós van contar para que iso non se repita.
E con iso, insisto, van ter o noso apoio total. Iso non ten ninguna cabida para o BNG. Mas iso, desde logo, polo que vemos hoxe na prensa, non pode ser unha cortina de fume para non falar do que realmente vostedes fixeron. E porque as festas, desde logo, foron tal desastre. Bueno, hasta vin hoxe na prensa que o señor alcalde di que houve un mal tempo. Eu sei que vostedes sempre lles dixen que dubidaba se vivían nunha... Bueno, sí, pois nunha realidade virtual ou paralela, eu desde logo teño claro que sí, porque hasta cando buscan esa excusa é desde logo insultante para a xente, non? Eu creo que tiveron moitísimos erros nestas festas. A primeira, prepotencia. A prepotencia coa que actuaron, como falaremos despois. Segundo, algo que é moito máis grave, que é non dirixirse á cidadanía dicindo a verdade e pedindo disculpas. E, desde logo, cun modelo que quedou demostrado, e que, ademais, dense conta, é a primeira vez que un goberno municipal organiza as festas. E van ter ese dubidoso orgullo de ser o peor goberno que é incapaz de organizar unhas festas dun concello como o de Lalín. E eu creo que xa se equivocaron realmente desde o que é o enfoque. Vostedes fan, desde logo, un modelo errado totalmente, dirixido única e exclusivamente ao alcohol, como lle vou desglosar tamén. Si, non lle den a cabeza. Vostedes díganme que facían un neno unha nena de 13, 14, 15, 16 anos nestas festas de Lalín. Poñame un exemplo. Poñame un exemplo de alternativas que tiveron por parte de vostedes. Un programa que a nos non nos sobraba nada, pero nos faltaba moito. Vale, nos faltaba moito, porque era moi pouco diversificado e, desde logo, vamos, isto non son palabras miñas, son do señor alcalde que di, non somos unha comisión de festas dunha parroquia. Bueno, pois eu creo que exportaron o modelo dunha comisión de festas dunha parroquia aquí, e entón veuse o que pasou. Vostedes incluso chegaron, bueno, a facer, fíxense, un cambio no lugar sin explicar por qué. Seguramente todos nos damos conta por qué. De onde votaron incluso os fogos sin ningún tipo de aviso, sin falar cos veciños na nova ubicación, con un impacto medioambiental evidente, sin plan de seguridade. Bueno, isto é unha máis das que fixeron. Concentraron as actuacións nun mesmo sitio para privatizar unha barra para sacarlle proveito económico. E iso que fai desertizar o conxunto da vila. Iso é un error terrible. Eu nunca vi unhas festas onde a vila, ás 10 da noite, non haxa unha soa persoa en toda a rúa principal e xa o que é o colmo. Que eu pensei que xa serían o velas apagadas as aldeas de Nadal, o alumbrado público das festas, o almeado apagado. Isto é a realidade e que, desde logo, non o discutan, aviso, porque o teño aquí grabado no meu teléfono. Polo tanto, mire, e depois o grave, eu pídolle, se fai... Dos minutos, Paco, remítete a eles, despois tes outra intervención. Co tema das atraccións, minten. Vostedes o quixeron ingresar. Nos temoslle proposto que as atraccións o que teñen que facer é licitalas pola metade ou menos e a cambio deso que vaya ligado no pliego, desde logo, tasar o prezo a 2 euros, por exemplo, para facilitar a asistencia de que as familias, os nenos e nenas, podan ir a esas atraccións e non, desde logo, con os precios inasequibles para moitas familias. Falaban da seguridade. Que falsidade, vostedes non se preocuparon pola seguridade, senón como é que lle ofertan o último día montar gratuitamente. Xa non importaba a seguridade, o único que querían, obviamente, é que se quedaran cometendo unha ilegalidade, porque lle iban dar sin licitar. E a proposta o máis grave, casi todos o venres tiñan a documentación presentada. Que vostedes mentiron, sí. Casi todos o venres tiñan a documentación presentada. Faltaban 2 ou 3 con documentación mínima, non é certo. E, aínda por riba, coa chulería e a prepotencia de licitar a última hora, sabendo que o ano pasado vostedes quixeronlle cobrar o 300% e que iba a haber a maiores e que iba a haber lío. E collen vostedes e non lle collen o teléfono o venres das festas pola mañá.
Esos son vostedes e a súa prepotencia, vale? Por tanto, a seguridade a vostedes importoulle cero. O que lle importou é, desde logo, recaudar. E a alternativa a uns hinchables, sin plan de seguridade, cos cables ao aire, sin monitor, ali os nenos hacinados, un despropósito, un auténtico despropósito, cun impacto económico brutal para a nosa vila, con unha imaxe deplorable cara dentro e cara fora e con unhas consecuencias, desde logo, que son moi serias. E claro, e ante iso vostedes o único... Bloque Nacionalista, perdón, poso eu? Alba, perdona. Alba, te la palabra. Intervengo. Bueno, vai por diante que unha vez máis, dende o Partido Socialista, condenamos e lamentamos os incidentes acontecidos na Rúa Colón o pasado luns das festas. Agardamos que se esclarezan, ademais, pero non foi máis que un feito lamentable que hai que condenar, pero aillado, pois non se lembra ningún outro similar nas últimas décadas das festas das Dores, onde estes feirantes xa estaban aquí. Polo tanto, facemos dende o PSOE un chamamento á concordia, que estes días nas redes tamén houbo que ler un pouco de todo. En canto ás festas, bueno, vin pola mañán que agora, como vostedes teñen problemas para negociar, meten a Fegan polo medio a ver se lle sacan as castañas do lume. E vimos tamén hoxe en prensa como intentan levantar unha cortina de fume co tema do altercado da Rúa Colón para non falar do desastre do que foron as festas das Dores deste ano. Pero miren, o altercado foi o luns, houbo 3 días antes nefastos de festas de Lalín. Pero, como dixo antes o alcalde, as mentiras teñen as patas moi curtas. E neste caso, bueno, pois non é que o digamos nós, se vostedes saen á rúa ou simplemente se entran nas redes sociais, pois teñen que darse conta de cal é o sentir da veciñanza, e nós vamos a trasladalo aquí. E é que este ano, coincidindo coa primeira vez que se organizan directamente dentro do Concello as festas, pois foron un fracaso, en boa parte, por a falta de atraccións, efectivamente, como xa decía o alcalde, pero que non só iso, e non vamos deixar que a árbore non nos deixe ver o bosque, porque máis aló das atraccións e do altercado puntual, a programación das festas era mala, e o modelo de festas que vostedes teñen está obsoleto. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Estes días abundaron nas redes sociais centos de fotografías da vila totalmente desértica en horas punteiras. Non había xente nas rúas, non nos visitou xente dos concellos da contorna, non fixeron caixa os hosteleiros, mesmo moitos pecharon nas festas en vista do pouco traballo que tiñan, e por riba a falta de atraccións fixo que non nos visitara prácticamente ninguén, mesmo os veciños do rural. E, polo tanto, faltou dinamismo. E isto débese única e exclusivamente á nefasta xestión que se fixo das festas de Lalín dende o Concello. Comezando, como dicía antes, por unha programación pobre que só tiña en conta, a quen lle gusten as orquestas, porque tampouco había moito máis. Obviouse a cultura, deixouse de lado a programación para o público infantil, cousa que, a última hora intentaron argallar algo daquela maneira, non? Concentrouse todas as actuacións no campo da feira, co cal o resto da vila quedaba totalmente desértico, e por riba facía que todos os veciños que viven nesa contorna sufriran 5 días ata as 7 da mañá, moitos deses días, con músicas sin posibilidades de vivir ou perturbándolle a vida. Ante tal desastre, eu pregúntolle ao alcalde se ten pensado relevar das funcións como responsable de festas ao concelleiro. Vostedes improvisaron na licitación, fixeron na última hora e quedaron sen marxe de maniobra e saíulle mal. O ano pasado xa lle subiran as tasas un 300% e chegaron a acordo con eles a última hora. E este ano xa chegaron tarde, porque non aprenderon nada. Veremos tamén... Veremos tamén, tanto que falan de seguridade, cal é a seguridade que tiñan os hinchables que montaron a última hora. Porque o certo é que en política hai erros e hai acertos, pero no canto de asumir o erro das festas e pedir disculpas vostedes, tiraron para diante e mentironlle aos veciños e veciñas de Lalín descaradamente. A ver se lle explican isto. Como é que lle ofreceron aos feirantes vir gratis? Asumen vostedes que lle propuxeron incumprir un prego dun contrato e, polo tanto, cometeron unha ilegalidade. Logo, como se deron conta de que isto que acababan de dicir era unha barbaridade, agarráronse a que os feirantes non viñan porque incumprían en materia de seguridade. Pero a ver, se lle ofreceron montar gratis, contaban coas medidas de seguridade ou non contaban? E se non contaban coas medidas de seguridade, por que lle ofreceron ou como é que lle ofreceron montar gratis? Como sabían que as atraccións non cumprían en seguridade cando moitas non estaban instaladas ou non estaban acabadas de instalar, e que cando algunhas delas ainda non entregaran a documentación?
Non pasa nada por errar, pero o que sí que pasa é por tirar de prepotencia e enganar aos veciños e veciñas de Lalín poñendo distintas excusas en 24 horas para tapar a súa mala xestión. Por iso eu creo que sí que deberían comparecer, deberían dar explicacións e debería tamén apartarse da área de Concellería de Festas porque non foi quen de sacalas adiante como merecían os veciños e veciñas de Lalín. E remato. Gracias, Alba. Turno para compromiso. Bueno, por partes. Primeiro, como aquí quen fala tivo responsabilidades de goberno sabe o complicado que se fagan unhas festas de Lalín e a mí non me doen prendas en agradecer o traballo da Policía Local, da Guardia Civil, de Protección Civil e tamén dos concelleiros responsables de levar esta cuestión con máis ou menos acerto, pero eu sei os quebradeiros de cabeza que pode dar unha situación así. Quero dicirlo ben claro. Segundo, quero dicir que é evidente que hai unha forte controversia no pobo de Lalín estes días, non sei canto durará, pois por unhas festas que a unha importante parte da nosa veciñanza pois non lle gustaron. Terceiro, eu creo que despois de escoitar onte educadamente a rolda de prensa que se deu por parte do grupo de goberno ao fronte do señor alcalde, notei iba a decir escasísimo, unha absoluta falta de autocrítica, porque é evidente que con todo isto que pasou seguramente algo non funcionou ben e algo non se fixo ben dentro do Concello. Cuarto, eu non son precisamente fan de algúns grupos de feirantes, porque en algunha ocasión se chegaron a encarar comigo aquí no hall do Concello por situacións bastante semellantes, sei como funcionan. Cando se me comentaba, creo que foi o día da misa solemne que iba a haber un equipo de hinchables, eu decía a algún responsable municipal, tede cuidado porque presuntamente algúns poden vir pola noite a queimar este grupo de hinchables, tal como funciona algunha xente, bueno, non viñeron pola noite, pero viñeron o día seguinte pois a facer algún tipo de cuestión absolutamente intolerable que creo que non debe quedar en saco roto e tamén debo decir que dende a máis estrita legalidade, se é posible que as persoas identificadas con este tipo de altercados non se volvan a instalar en Lalín durante bastante tempo, deberíase facer, insisto, na máis estricta legalidade. E, polo tanto, pois noto a ausencia dun tanto de autocrítica en todo o que dixo o goberno. E eu decía en redes sociais que non quería entrar a fondo en esta cuestión porque sabía a verdade e xa agromaron dende o fondo da terra as vísceras dos toupos intentando facer ver o que eu non quixen decir. E cando digo que coñecía a verdade que me molestei en falar cos técnicos municipais responsables, molesteme en falar cos políticos ao fronte desta cuestión, algún máis ao fronte que outro, para que me explicasen que estaba vendo, e tamén dende a experiencia de saber como funcionan algúns grupos de feirantes. Eu creo que, se me dá esta vez, por primeira vez vou pedirlle un minuto máis, se é tan amable. Eu creo que o debate de fondo, a parte de que evidentemente non podemos decir, como pretende o goberno, que aquí non pasou absolutamente nada, é sobre o modelo das festas. E o modelo das festas eu creo que hai unha coincidencia bastante xeralizada en que debe cambiar el Lalín e que seguramente, dende un punto de vista de rendemento económico, será máis efectivo, pero que concentrar unha especie de sambódromo todas as orquestas é unha medida que está afectando gravemente xa non digo o ambiente das festas, sino a moitísimos negocios de outras zonas que normalmente tiñan moita actividade e estiveron pechando 11, 12 da noite, e eu creo que deberíamos de darlle unha volta a este concepto e a outro tipo de cuestións. E eu estou disposto, como sempre, a sentarme para falar desta cuestión. Tamén debo decir, en vista do resultado, que hai non sei se era un par de meses, trouxo compromiso unha moción solicitando que habitualmente o Concello asuma a organización das festas de Lalín. Xa non me dá tempo a retirala, pero en vista de como xurdeu, como foi finalmente o resultante final, eu creo que non foi unha boa iniciativa de compromiso, e decir que, como dixo moi ben o voceiro do BNG, aquí houve ocasións nas que dúas persoas organizaron as festas e eu creo que con un gran resultado. Eu creo que entre todos podemos dar unha volta ao concepto de festas, mirar o que non está funcionando de xeito máis constructivo e culturalmente darlle tamén unha volta, porque eu decía outro día que era a primeira vez na miña vida que vía Panorama
e é certo, e que ali entendín por que perdín as eleccións, tamén é certo, pero creo que ali debe aspirar a outro tipo de cuestións, digamos, culturalmente máis variadas. Non digo excluir o que xa hai, pero creo que podemos engadir en outro vieiro que este o mellor, pois, vou decir claramente, a outro nivel. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Ten a palabra Avelino. Ben, evidentemente, quero comenzar dicindo que desde calquer goberno, este goberno, cando fai calquer tipo de actividades, sexan as festas ou outro tipo de cuestións, evidentemente, unha vez feitas, pois sempre se fai autocrítica e, evidentemente, que hai sempre cousas que saen ben e sempre cousas que hai que cambiar en todo. Dito isto, quero contestar, porque unha cousa é poder facer unha valoración positiva ou negativa e outra cousa é mentir. E, sobre todo, eu non vou utilizar, porque, sobre todo, o señor Vilariño, cando a razón nos asiste, é excusado utilizar ese tono tan alterado que a xente nos entende mellor, se lle falamos máis a modo e despacio. E dito isto, que non lle poido permitir a vostede é que minta. E minte en varias cuestións. Na primeira cuestión que xa empezou a mentir é no cambio dos fogos, que dixo que non tiña ningún tipo de seguridade. Primeira mentira. Para os fogos fixos un plan de seguridade que houve que cambiálos por cuestións evidentes das novas residencias que hai onde se votaban anteriormente, pero fixos un plan de seguridade que cumpría, evidentemente, e que foi autorizado pola subdelegación do goberno ese plan de seguridade e, ademais, que a Garda Civil. Señor Vilariño... Avelino, para. Paco. Deixa intervir a Avelino. Eu non interrompín en ningún momento. Entón, vostede dixo que non había plan de seguridade para os fogos. Eu digolle que había un plan de seguridade autorizado pola subdelegación do goberno. A seguinte mentira é que di que utilizamos as atraccións para recaudar. Eu voulle dar un dato. No ano 2017, a súa licitación, por se non o sabe, foi por 23.000 euros. É dicir, 3.000 euros de diferencia co que sacamos nós. Co cal que di vostede que lle incrementamos un 300% e que o facemos por recaudar. Mentira, están os datos en tesorería que os pedín onte. Di que sacamos a licitación a última hora. Siguiente mentira, aquí está publicado anuncio de licitación das atraccións, o 22/7/2024. E aquí é onde lle vou explicar a xente. Sacouse unha licitación. A cal remataba o prazo ás 3 da tarde e non se presentaron a empresa que se ia presentar e ás 6 da tarde meteu un escrito dicindo que aceptaba todas as condicións, incluídos, sobre todo, o que di vostede que é de recaudación dos 26.100 euros para acoller as atraccións. O único que non quería era facer un plan de evacuación e era a pega que poñían, facer un plan de evacuación. Ante esta situación, nós falamos con eles e volvemos a sacar unha licitación, vale? Nesa licitación sacouse o plan de evacuación que se decidiu asumir polo Concello. E esa empresa volveu a aceptar, e aquí o teñen, estes son documentos públicos e oficiais, se me pode dar un pouco máis de tempo para rematar, volveu a aceptar esa licitación. E esta é a realidade, e adquiriu o compromiso. Por consecuente, este goberno estaba tranquilo porque había dito que asumían o compromiso. Evidentemente, señor, dixenlle que a primeira licitación 22 de junio sacamos a licitación. Señor Vilariño, por favor, deixemos... Avelino, para un momento. Non seas trilero. Para un momento. Se me deixa vostede finalizar a miña exposición. Espera, tranquilo. Ben. Espera. Teño aquí, alcalde. Moi ben. Continúa. Ben, sacouse a segunda licitación que aceptaron o 18 de setembro. Evidentemente, os prazos todos que foron. Señor Vilariño, chegaron as atraccións e decidiron que iban a montar sin presentar, que aquí é a seguinte mentira, porque o reto aquí a vostede se non mentiu e aclárese co discurso do Partido Socialista, porque a señora Forno di que non presentaron documentación e vostede di que sí. Aclárense porque reto a vostede, señor Vilariño, se presentaron a documentación que se lle requiriu de seguridade, porque non presentaron nada. E se non, demóstreo, porque non se pode vir aquí ao pleno e mentir e decir que presentaron as ITVs das atraccións cando non é certo. E a mellor mostra, e a xente vai non entender perfectamente, é que este goberno, ante a última situación, é que xa estaban aquí sen presentar a documentación, e calquera persoa vai entender, ofreceulles vir gratis con única condición, que tiñan que presentar a documentación toda, e non a presentaron, por eso non se puñeron. E ademais,
que é a seguinte mentira que vai a decir vostede, que é que marcharon, toda a veciñanza sabe que non marcharon porque ainda estuveron o lunes montando altercados. É obvio que non marcharon e que estuveron no Lalín Arena, que estuveron aquí os camións e que estuveron no polígono. Co cal, todo o mundo sabe que non marcharon. Non montaron gratuitamente porque non tiñan a documentación. Seguinte mentira que conta vostede do alumbrado público. Hombre, o alumbrado público vos tuvo un fallo martes. E ás 10:30 da noite, que ademais eu doume de conta estar na calle dos Viños, e dixen, o que fan ca grúa. E fun mirar e eran as persoas que estaban a reparar o alumbrado público. Seguinte mentira que conta é que para as persoas de 15, 16 a 17 anos non había alternativas. Hombre, eu nas orquestas suelo ver bastante xente desa idade. Seguinte mentira que conta, que non había xente. Hombre, no campo da feira, o martes, co mércores e día de traballo, estaba a tope. E logo, a seguinte cousa que din, que ningún concello ten problema, nos escudamos na FEGAN, señor Partido Socialistas, hombre, Porriño, Baiona, a Rúa, Lugo, están tendo problemas, e vostedes, como goberno, e o recoñeceu o señor Cuíña, sufriron tamén estas problemas. Gracias, Avelino. Os datos que che dá Avelino non os teño, pero o que si che podo asegurar, porque o preguntei eu, e como tiña dúbidas, funo mirar eu, no registro do Concello, tanto no físico como no telemático, non se presentou ningún solo papel de ninguna atracción. É probable que o que ganou o concurso tuvera aí a documentación dos outros todos, pero aquí non se presentou ninguna. Ensinaronlle, a ver, ensinaronlle que, pero por favor, pero, a ver, a documentación, a ver, Paco, o que ten que dar claro é unha cousa, a documentación, presentala ou non, perdón, Avelino, a documentación teñen que presentala por escrito ou ben no rexistro físicamente ou ben telemáticamente, e non presentaron ningún solo papel, ningún solo, e iso podemos facer un certificado. No, pero Paco, podemos pedir un certificado, coita, pero podemos pedir un certificado como que non hai un solo papel presentado, nin telemáticamente, nin nada. Entendes? Non hai un solo papel, polo tanto non é certo o que dis, que presentaron. A ver, se as distintas atraccións lla deron o que licitou e ela tiña e non a presentou, iso é nada eu mismo. Por que? Porque nós non vimos nada, ningún técnico pudo comprobar absolutamente nada. E iso sí que é claro. Ben, turno para a réplica para Paco. Paco, tes a palabra. Bueno, evidentemente, vostedes viven nunha realidade paralela. Cando o señor Avelino defende e fai cero crítica do que aconteceu nestas festas, o BNG está, pois, efectivamente errado, ou a imensa maioría da poboación pensa o mesmo que o BNG e, por lo tanto, tamén está equivocada, totalmente. É o que vostedes non teñan a pouca dignidade de dicir equivocámonos, tivemos unhas festas que non estiveron á altura, creo que para vostedes é un erro. Para nós tamén yo digo que é algo bo porque desde logo están quedando evidenciados como son. Eu, desde logo, insisto, vostedes a seguridade non lles preocupou porque, insisto, que lle dixeron textualmente, e a máis o din vostedes, ainda dixeron no día de onte nesa rolda de prensa que ainda tiñan máis que dicir, é que podían montar gratuitamente. Se pasaron, como se suele dicir, polo forro todo o tema de seguridade. Para o domingo, que non falou nada a vostede, había plan de seguridade? Non, non había para as colchonetas, plan de seguridade. Eran gratis? Non, tampouco yo compramos. Canto valeron? Como se adxudicou? Onde está ese contrato? Eso tamén o queremos ver, non pense vostede que non yo vamos pedir por escrito ter acceso a esa documentación, que sabemos como se deu e o que valeu, polo tanto, daqui de gratis nada, vostedes deso non saben. Desde logo, o que non lle vou permitir, xa que vostede lle gusta moito esa expresión de que non lle vou permitir, algo así moi típico de vostede, a min vostede xa lle teño dito que non me ten que permitir ni non permitir nada, vale? Vostede non é ninguén para dirixirse ao BNG nesos termos, vale? A min eso dirán os meus pais, pero vostede absolutamente nunca máis. Eu non lle consinto, como di vostede, nin lle vou permitir que actúe como un trilero, que é un auténtico trilero cun micro, vale? Porque quedou demostrado que cando xa estaban montando, fíxese vostede, é o día que se adxudica, 18 de setembro. Co lío que tiveron o ano pasado
Cren que non deberían concelleiros como Pepe, como Pablo, concelleiros con adicación, xa nem vou entrar na súa adicación, que xa saben o que penso, con adicación que non tiveron tempo durante todo un ano para negociar e deixar eso ben pechado con un sector tan complicado. Nós, cando gobernamos, eran menos complicados? Non, non. Pero, desde logo, o que non tiñamos era a prepotencia que vostedes teñen. Non colléndolle, por exemplo, o mesmo venres das festas o teléfono, dicíndolle que é un órdago e que non queren falar con eles. E a tarde, vostedes lle ofrecen o ouro e o mouro, pasándose a seguridade por onde lle dixen antes, Mire, se a solución é falar co afegán, está perfectamente estipulado. Gracias. Está perfectamente estipulado as normas que teñen que cumplir ou non. Non hai, desde logo, que facer unha cortina de fume cun organismo como a FEGAN, que permítame a vostedes que a súa función é a que é, e vostedes, en todo caso, pidanllo a Xunta, non? Pero a Xunta non, que a Xunta xa está a ver se facemos algo. Entón, mire, non foi para vostedes, non foi para... Eu, de verdade, a min, se formara parte do goberno, eu de verdade que pediría disculpas á cidadanía, vale? Pediría disculpas. Eu nunca tería unhas festas deste tipo, porque foi unha tras outra. E todos podemos ter erros, pero que non podemos pecar de prepotencia e de chulería e de incapacidade de xestión como fixeron vostedes. Mire, dicía vostede que teño que falar a modo e despacio. A modo e despacio como gobernan vostedes. Así nos vai. E é como organizaron precisamente estas festas. Foron as peores festas. Non había un alma pola rúa. Falen de verdade. E que de verdade que hasta neguen iso, que foron unhas boas festas, que fixo unha mala climatoloxía, como dixeron vostedes, que, bueno, de verdade. Pero vostedes onde viven? Pero de verdade que vostedes pensan, eu creo que pouco pisaron as festas precisamente pola que lles viña encima. E depois, insisto, ese modelo, e yo di alguén que organizou as festas tamén na súa parroquia, ese modelo de parroquia na vila non vale. As festas teñen que ser para o conxunto da poboación. E non podemos ter todo metido no mesmo sitio para, obviamente, rentabilizar en termos económicos nunha barra. E insisto, a xuventude, vostedes, o único que lle ofrecían era alcohol. Ben, para rematar, eu entendo que cando hai algún problema, a oposición ao mellor di que nos apoia en algunhas cousas, pero que a boca pequena. No fondo, eu sei que señores do BNG e señores do PSOE están encantados con que houbera este problema. Non é culpa de vostedes, é culpa nosa. Sí, claro, é culpa nosa. Eu recoñezo, fixe unha carta aberta, di vostede que non temos humildade. Fixe unha carta aberta donde, home, eu normalmente durmo ben, e se dixen que non dormira de noite é que non o pasei moi ben, Por lo tanto, parecelle pouco que recoñecín que tiñamos un problema. Vaya se tiñamos, eu recoñecino con toda a humildade do mundo. Eu sei que a miña carta ao mellor non a liches, porque ves ali firmada por min e ao mellor xa che dá urticaria e non a les. Pero na miña carta iba perfectamente claro que tiñamos un problema e que pedíalle disculpas á cidadanía. Claro que tiñamos un problema e pedílle disculpas públicamente. E volvo a fazer as veces que faga falta. As festas non saliron ben, claro que non. Pero nós non tiñamos esa intención de que non salira ben. Nós queríamos fazer unhas boas festas. Que ocorre? Ao non vir as atraccións, obviamente foi unha baza que non contábamos. Pero xa lo explicamos. Pero despois mirade como que caste de xente traballamos, que a continuación non marcharon de aquí, quedaron pululando por aí, tiñan tanto que facer, quedaron pululando por aí, tocando as narices, e vindo porque eu podo vos asegurar que había algúns que querían montar, pero no grupo de WhatsApp que teñen eles, que todo Dios temos amigos, uns no ceo e outros no inferno.
pero todos Dios ten amigos. E cho contan, había xente que quería montar e amenazáronos. Que lle queimaban o chiringuito. E deben ter algo de medo porque fixeronlle caso. Así que, como dice o refrán, o que ten cu ten medo. E aí pasou o que pasou. Pero en todo caso, vos sufristes tamén os embates desta xente que o recoñecía Rafa Cuña, que é xente difícil de que traballar. E despois, claro, non é a primeira vez que as organiza oficialmente e directamente o Concello de Lalín sin unha comisión. E que ocorre? Pois ocorre que, cando ti sacas unha licitación, unha comisión se che di, é que non teño 6.000 euros máis. Unha comisión pode dicir, bueno, por damos 20 que teñas. O Concello non podo determinar, non, en vez de 26, dame 20. Porque non se pode. Que ocorre? Que cando xa a licitación xa correu, hombre, claro, pero aceptaron ese precio, Paco. Aceptaron ese precio. E por non o querían pagar. Aceptaron ese precio e despois non o querían pagar. Pasou o que pasou. Eles mesmos recoñeceron que botaran malas contas, vale? Outra cousa é que a toro pasado todo o mundo é manolete. Eu que vos digo é que nos intentamos facer unhas boas festas. Pero, o problema está en que xurdeu un problema con eles, que non é de agora, venlle pasando a moitos concellos. Dadevos conta que o Concello de Porriño, de 20 atraccións que se instalaron, tuvo que precintar 16. E despois denunciaron. Entón, que fixeron en Porriño? Montaron como aquí, sin licencia. Aquí, cando as montaron, non tiña licencia, porque ainda non lle habíamos chegado a un acordo. O que pasa é que foron montando. O que quero dicir con eso, Paco, estou me dirixindo a ti, se non te importa. O que quero dicir con eso, a ver, as festas foron como foron. Claro, se houbera atraccións, houberan sido moito mellores, non teño ninguna dúbida. Pero pasou o que pasou, explicámoslo por activa e por pasiva. E, señores do PSOE, que queda aquí solo Mario vivo agora mesmo no pleno, eu dirixo-me a Fegán, pero eu non son un oso bo de roer, e non amenazo a ninguén, pero non son un oso fácil de roer. Con Fegán ou sin Fegán, espero que ca Fegán, porque ainda non falei co presidente, que vou falar, que teño unha relación con él, faremos un acordo para que non pase o que está pasando en todos os concellos. Sabedes que cando chegan aquí e pedimos documentación, dicen, é que no concello de tal deixaronme montar, é que no concello de tal. Eu non sei se é mentira, se é verdad, pero que non lo din é certo. Entón os concellos temos que ter a mesma tocata no tema de seguridade, porque ademais hai un punto de flexión que é o que pasou en Matamá. En Matamá pasou o que pasou e agora os concellos somos responsables. E Paco, un tema que ti obeaches intencionadamente. Cando vos fixeste as festas, había unha normativa distinta. Agora está claro que os responsables somos nós. E daquela estaba no limbo. Pero agora está claro que é o concello responsable. Por lo tanto, temos que fiar fino se non queremos terminar no xulgado. Temos que fiar fino. En todo caso, eu termino afirmando que eu dixenlle de montar gratuitamente, deixar sin efecto o concurso, montar gratuitamente poñendo as entradas a mitad de precio, cousa que non lles conviña, pero obviamente presentando a documentación e supervisando o noso técnico. E iso non se produxo. Non presentaron documentación. Que dice o responsable que a tiña? Sí, diu el, pero eu non a vin. E no Concello non se presentou. E no Concello oficialmente hai que presentala polo registro de entrada, non por outro. Así que creo que con todo isto que lles expliquei, queda claro de que isto para min vai ser un punto de inflexión para aclarar con eles. Primeiro vamos a aclarar os alcaldes, é dicir, este é o que teñen que cumprir as atraccións, porque tamén é unha para quedarnos libres e cobertos. E despois, se o facemos desde a Fegán e firmamos os alcaldes, benditos a Dios, e se non o chamarei aos alcaldes, que me levo ben con eles, inda que sean de outros partidos, e vos non o creades, xa veredes como si, chamarei outros alcaldes e farei un entente cordial con eles para firmar un convenio, pois polo menos unha dúcia de alcaldes. Porque, mirade, todos os que tiveron problemas se queixan todos do mesmo. Que van ali e lle din, é que no Concello de tal deixaron montar, é que no Concello de tal... Mira, que che falta o libro ese de Marras, que non sei que é unha especie onde se anotan as inspeccións técnicas, é que ese libro nalgún concello non nos lo piden. Para que queredes ver o libro? Pois queremos ver o libro para ver o historial das averías que tuvo Chisme, se está ben reparado, etc. Bueno, pois esas cousas que eu non sei como funcionan porque non son experto na materia, nós vamos a asesorarnos na Consellería de Industria e máis os alcaldes
Eu que vou a propoñer é que teñamos unha xornada convocada pola FEGAN ou pola Consellería de Industria, que non escapo, ou a Consellería de Industria, que nos chamen os alcaldes ou concelleiros delegados de festa e que nos digan que é o que hai que cumplir, obligatoriamente. Ese é o de mínimos. Pero logo, pero como que non é... Si cando chegan aquí, dinche, é que no Concello de tal montei e non me pediron isto. Bueno, vale. Mirade, con chantaxes non se vai a ningún lado. Mira, con chantaxes non se vai a ningún lado. Eu podo vos asegurar que nos concellos que montan en todo Galicia, en moitos deles, utilizan o chantaxe de quedar sin as atraccións para que o alcalde e o goberno de turno teña un problema. E utilizan eso de chantaje. E nesos son chantaxistas. Ese é o que non pode ser. Despois cada concello que cobra o que queira. Eso xa é un problema do concello. Pero, Paco, 26.000 euros, pero podedes preguntar a Manolo Gómez que está vivo cando aquí collía o dos Altamontes ou o Camarero, que despois pelexaron, pero cando aquí collían o parque inteiro, pagaban 28.000 euros daquela xa. 28.000 euros. Hai 10 anos. Mira desde que non está Manolo Gómez no concello. Sí, pero Agustín é testigo que está vivo e Manolo Gómez é testigo. E pagaban 28.000 euros, pagaban moitas veces. O sea que ahora... Non falemos da recaudación desos anos, por favor. Bueno, ben, Paco, a Comisión de Festas do Concello de Lalín naquela época era como era a gran maioría das comisións de festas de todo Galicia. De todo Galicia. Sí. Sí, bueno, home, Paco, eu xa sei que non o compras. Como, é dicir, non o compras e ainda que o compraras, dis que non o compras. Porque vos estade... A ver, Paco, ti estás feliz de que tuveramos un problema. E eu podo entender, feliz non... O sea, feliz non é a palabra adecuada. A ver, falo políticamente. Porque así podernos arrear. Esas festas saliran moi ben, pois non nos podías arrear. Así de sencilla. Non. Pero eu sabía que non iban a aceptar porque non tiñan a documentación presentada. Non a iban presentar. No, eu fixenlle a oferta, pero dixenlle que a condición de que teñades os papeles o día, na máis. Perdón, sorprenderíame que o señor secretario e a señora interventora aceptasen esa autorización. A ver, mirade, o que fixemos foi perfectamente legal todo, incluso contratar a Ticolandia, que obviamente, como non tiñamos un proceso de contratación, virá a recoñecemento extrajudicial de créditos. Pero, Concho, pero é normal. Non o sei, non teño ni idea, pero dicimos que non temos inconveniente. Quen sabe canto vale o das personas? Hombre, algún de vos contrataría, a colchoneta... E canto foi? Cando chega a factura... A ver, cando chega a factura... Paco, cando chega a factura, traemos o reconocimiento extrajudicial de crédito e verédela. Non, porque ademais... Vou preguntar, xa canto vale pedirlo por escritos mediante todo. Pero si non hai problema ningún. Pero entón decidio, está vergoña dicindo. Cal é o problema de dicilo? É que de verdade sodes un... Ai, que pan. Madre mía, mira que vos cuesta decir. Millor, casi dá vos todo día. Pero, a ver, Paco, nos... Se acaba de decir vergoña eso. Bueno, é igual, veña, deixa, temos suficientemente debatido. Digo, porque non son os cartos teus, son da xente. Bueno, venga, votamos a moción. Nós estamos en desacuerdo con vostede. Non, pagaxe justicia. Votamos. Serán da xente, terá dereito a xente a saber o que pagar. Porque iso de que eran gratis, como intentaron meter... Votamos. Home, gratis para o usuario. Cando traemos a Orquesta Panorama é gratis para o que escoita, pero a orquesta non é gratis. Gratis, todo o que é gratis das festas paga o Concello, polo tanto non é gratis nada, absolutamente nada. O único que é gratis pois non sei o que é gratis. Pero gratis é para o usuario, non para o Concello.
Fáltame un voto. Alba non vai volver. Non vai. Detener votación. Guardando votación. Vamos a ver. Votos emitidos 20. A favor 8. A oposición falta Alba Forno na votación. En contra 12. Queda rexeitada. Rousa, preguntas? Paco, tes a palabra. Antes de Rousa, preguntas. Ben, temos aquí unha proposta. Por favor. Tema suficientemente debatido. Ou queredes volvelo a debatir? Eu quería debatir o de toro pasado todo o mundo en Manolete. Manolete era un torero moi bo, que agora non me gustaría, pero Manolete eu non o coñecín, pero din que é un torero moi bo. Entón todo o mundo presume de torear moi ben, pero cada un torea como pode. E nós tamén. Sí. Ou Paquirri, Paquirri tamén morreu dunha cornada. Do Blanco. Que está ahora de aniversario. Aí xa, como pasa o tempo, hai 30 anos. 30 anos que morreu Paquirri. 30 anos que morreu Paquirri, dicía onte. Bueno, por favor. Por favor. Podemos seguir co pleno, doña Carmen, polo de Franco. Podeste levantar e vas aí con Carlos. Vas con Carlos aí. Non, arréglalo, non hai problema. Bueno, vamos a ver. O motivo é o seguinte. Por iso traigo isto fora do orden do día por urxencia. Hasta que caledes todo non falo. É como quen levanta o pleno son eu. A ver, vamos alá. Ben esta proposta aquí que non ten ninguna outra trastenda, nin fai falta nada máis co que temos, pero que se considerades que é de moita enjundia, se algún grupo da oposición quere que quede para o pleno que ven, despois de escoitarme a min, pode quedar para o pleno que ven, que non pasa nada, que creo que do negociado igual. Pero era bo que fora nesto e agora vos explico por qué. Ben, cando fun ver a conselleira de Vivenda, dixenlle que tiñamos un problema cos alquileres, que o temos. Aquí hai pisos baleiros, pero non se alquilan. En Lalín hai 1000 e pico pisos baleiros. Pero, a ver, por favor. É que, a ver, agora resulta que vou ser un principiante. E xa logo me teño que jubilar. A ver. A ver. Fun falar ca Consellería de Vivenda, e pedinlle varias cousas. Como bo pedidor que son, considérame un bo pedidor. É que teño un método para eso. Podía patentalo, tamén vos aseguro que tiña patente. E dígolle, teño varias cousas. Non hai viviendas de alquiler, porque aquí hai 1000 e pico viviendas baleiras, pero a xente, os propietarios non as queren alquilar, polo tanto temos problema de alquiler, e a xente vai alquilar a outro sitio, polo tanto empadronas ali, temos que ter viviendas de alquiler, temos un montón de solares municipales que estamos dispostos a regalarlos á Consellería e que a Consellería que construía viviendas para alquilar. E temos o Centro Social de Carragoso, que temos unha subvención da Diputación de Pontevedra, e donde no presuposto noso metemos unha parte vai con cargo ao plan da Diputación, outra parte iba con cargo ao Concello e outra parte iba con cargo á Xunta. É da Consellería de Vivienda, é de Urbanismo, pero que o urbanismo agora, que non dependía, pasa a depender da Consellería de Infraestructuras. Entón, necesitamos, o que máis nos surge é que nos ofertamos varios solares, e o que máis nos surge é que nos des a subvención, que firmemos o convenio para poder xudicar o Centro Social de Carragoso, que nos falta iso, mentre non teñamos a vosa parte non podemos licitalo, e logo despois, canto antes, que me meta no primeiro cupo as viviendas sociales, que non se lle pasamos varios terrenos, entre eles o pé do Centro Social,
hai uns solares que son municipales, pasámoslle aqueles solares, pasámoslle outros, pasámoslle 3 solares distintos, para que escolla a Xunta. Non, para que escolla a Xunta. Gracias a Dios, somos un concello rico en solares, temos moitos solares. Pasámoslle, e se non lle valen eses, ainda temos outros. Entón, pasámoslle varios solares. E son as dúas peticións principales que teño para a consellera. A primeira é o do centro social e a segunda é o da vivienda. E outras máis que lle pasei, pero non vos vou dicir aquí. Pero esas dúas sí que lles podo dicirles aquí. As outras non é que sean secretas, simplemente que son parte do noso programa. Bueno, tío, a terminar a ofrenda, dixéchelle unha cousa que eu non vou repetir, pero que ten razón. Vale. Bueno, a ver, bromas aparte. Entón, cando estamos tramitando a documentación, teño que recoñecer que non nos demos conta antes, resulta que o centro social, donde poñemos o centro social, o que pedimos á Diputación, resulta que ese equipamento é un equipamento municipal, pero está como área deportiva. E non pode estar como área deportiva, temos que cambiálo, uso. É un motivo polo que ven aquí. Simplemente, onde vai o centro social, ese solar está como solar deportivo, e temos que cambiar o uso para que se poida facer o centro social. E non nos demos conta, hasta agora, que a Xunta, cando nos pideu os papeles para o convenio, nos di, ides facer un centro social nun sitio que pon equipamento deportivo. Non se dou conta, non nos demos conta antes. É culpa nosa, non é culpa de ninguén. Nos demos por sentado que ali que se podía facer nun equipamento deportivo, porque un centro social, de alguna maneira, tamén é medio deportivo, é cultural deportivo, porque ali xogan ao tute, a mar xogan a tal, e tamén se pode considerar un deporte, ou ajedrez. Por exemplo, a ver, ali van xogar ao ajedrez, por exemplo, é un tema deportivo. En todo caso, non nos demos conta, e ahora a Xunta, para firmar o convenio, pídenos. Entón, dámonos conta de que hai un gazapo e que hai que arreglalo. E é un motivo polo que ven aquí. Pero, se queredes, eu podo seguir negociando ca Consellería e ven o seguinte pleno. Pero é unha barbaridade porque retrasamos un mes o tema. Entón, eu pediríavos, é só ese, a cambiar o uso deportivo por cultural. É só eso. Paco, é só eso, de verdade, creedeme, non ten outro. E xa vos digo que é un fallo noso que non nos demos conta que era deportivo hasta que a Xunta nos dixo, que debe fazer un equipamento social nun centro, nun xirme deportivo. Por eso, porque estamos preparando o convenio. Dougos a palabra, espera. Paco, a palabra. Nos, o que queremos... a ver, eu creo que nós non somos sospeitosos de cando hai que chegar a acordos polo interés xeral, creo que non somos de poñer problemas. Ora, o que non é de recibo, e nesto, insisto, válenme as explicacións que dá, pero que costaba menos, e era ter certo respeto polos outros grupos. Certo. Eu creo que estamos máis... Pero sabes por que non fixo San Maripaz, que faino moi ben, conocer faino moi ben. Escoita, sabes por que non o fixo? Porque está tola co tema da guardería, que está falando con política social todos os días e fiestas de guardar, porque queremos arreglar o problema. E por eso non o fixo. Eu a paz recoñezolle ese papel. E non me doi prendas de filo, vale? Pois foiche por eso. Entón, o que digo é que teñades un mínimo de respeto, que non podedes traer un tema máis urbanístico, que hai que estudalo, un cheque en blanco, entón, non pasa nada, pero quero dicir, eu creo que cando hai que falar cousas importantes, nós nunca poñemos problemas. Por lo tanto, que sí, que sea recíproco. Bueno, teñas preguntas. Paz foi a Vigo a mañán a un curso. De oratoria. Non. Un curso de traballo. Eu non sei de que era o curso, pero foi a Vigo, a un curso. Estuvo ali hasta as 11, a unha chegou. Pero se Paz para iso non ten, que admito que Paz... Entón non nos dou tempo de dicirlo, porque iso sabes que non nos dou prendas. Isto non ten problema ningún, isto ven aquí porque se dou conta a Xunta. Anxo. Si nos pola nosa parte, si non hai problema en que veña o pleno seguinte, que veña o pleno seguinte. Pero, a ver, problema non hai. Son dous erros, o non darse conta do uso do solo e o non avisar os outros grupos. Entón, non é un, son dous. E despois é un informe que ven do 23. É un informe técnico, xa nós, polo menos, pediríamos un tempo paralelo. Se non hai ningún problema en que veña o próximo pleno, non entendo cal é a urxencia. A ver, problema hai, porque retraso a firma do convenio. E temos que adxudicar o xirmo antes posible. Estamos pendientes da firma do convenio coa Consellería, firmamos o convenio para despois adxudicar o centro social, porque o centro social xa temos que adjudicalo pedindo prórroga despois que non vai dar tempo a facelo.
Entendo, nós non somos sospeitosos de obstaculizar cousas que favorezan os intereses de la LIN, pero que tampouco podemos facer é aprobar calquera cousa neste pleno sin saber do que estamos falando. Entón, Pero iso que podemos facer, Anxo, é... Si hai un retraso, desde logo, non é provocado por nós e nós tampouco podemos... Pero, escoita, pero o que podemos facer é o seguinte. Isto, analizádelo agora, e se vedes algunha pega, comentádeo, e debatímolo no pleno que ven. Se hai algunha pega debatímolo no pleno que ven, pero aprobámoslo agora para podernos firmar o convenio, porque se non retrasamos un mes a adjudicación do centro. E temos un problema, e é que xa lle temos que pedir á Diputación por anticipado prórroga, porque teria que estar feito a 31 de decembro, e é imposible. Entón, vamos ter que ir a prórroga. Non, chega a maior absoluta, pero digo eu que se vos vedelo, e se hai algunha pega, ven ao pleno seguinte e metémolo como un punto no orden do día, non hai problema ningún. Se vedes algunha pega, metémolo, sin problema ningún. O que pasa é que nós con eso imos tramitando, porque senón, agora, o sea, nós estuvemos apretando a conselleira. A conselleira estuvo aquí o domingo, dixenlle que nos surgía moito eso. O lunes puxeronse en contacto con nosco, toparon este gazapo e preparamos a documentación antes que poidamos. Como o procedimento é axeitado. Nós temos un solar que é de equipamento deportivo, pero pode ser de equipamento social. Solamente fai falta un acordo plenario. Bueno, pois... Anxo, ningún problema. Anxo, non tes problema ningún para votar en contra. Fai o que estimes oportuno. Vale, pois doi a palabra ao secretario, di que faile un informe agora en boche. César, ten a palabra. Vamos a ver, a ser o acordo este que cambia o uso deportivo ao equipamento sociocultural do centro que se pretende construir en Carragoso, é un acordo de maioría absoluta, eu teño que informar. Entón, dame igual informarlo ahora verbalmente costa sin acta que facelo por escrito. Pois informa, se podes agora. Favorablemente, ahora. Ben, Rafa, tes a palabra. Gracias. Digo que, bueno, compromiso en esta cuestión vai ser pragmático, evidentemente unha demanda. A mí me fan casi todos os días os veciños de Carragoso de como está este tema, a veces non lle sei que contestar, e, polo tanto, se é unha cuestión, sí, é certo, casi todos os días. Non me chaman, eu paro ali de vez en cando, porque me... Conta a verdade, vas votar a partida a taberna de Suso. Sabe vostede que eu non son xogador, pero si tomo café. Nas partidas, se xogara, perdería seguro. Bueno, e non me gusta moito perder. E digo que sí que o reclaman todos os días, e é evidente que isto xa era unha promesa electoral que tiña que estar feita xa ao pasado mandato, e, polo tanto, nós non imos entrar no debate. As formas non son aceitadas, así o trasladei en privado ao concelleiro, pero entendo que este tipo de cuestións poden pasar. Teñen o noso voto a favor, faltaría máis. Pois, gracias. Entón, se votamos, entonces temos que votar dúas veces. Entón, primeiro votamos a urxencia. A ver, espera. Sí. Paco, estamos votando a urxencia, Paco. Ben, 20 votos emitidos, 18 a favor, non 0, abstencións, 2 do PSOE. Queda aprobado por maioría a urxencia. E agora vamos votar... Ahora votamos o fondo da cuestión. Ahora votamos, por favor. Ahora votamos o fondo. Doña Carmen. Rafa, falta o teu voto. Votos emitidos 20, a favor 18 que son
de todos os grupos, excepto do PSOE, que se abstén. 2 abstencións do PSOE e 18 a favor, queda aprobado por maioría. Rousa, preguntas. Turno para Paco Vilariño. Ten a palabra. Sí, a primeira porque o Goberno non quere decir o gasto que houbo nos hinchables, canto costou a contratación dos hinchables, se existe expediente de contratación do mesmo, se existe plan de seguridade do domingo e do luns dos hinchables, se cubrían desde logo co persoal que tiña que estar como é o monitor ou monitora en cada hinchable, se pensan tamén co que merece a nosa xente nova é unhos hinchables para as festas de Lalín, e despois tamén solicito, xa aproveito tamén para solicitar o acceso e copia de todos os gastos relacionados coas festas de Lalín. E xa a última pregunta, porque xa o temos denunciado en varias ocasións, é cando se vai implantar o colector marrón, que xa leva desde logo máis de 9 meses de retraso, entón, pois, se teñen pensado facer algo. Gracias, Paco. Máis preguntas? Anxo, ten a palabra. A ver, onte enterámonos pola prensa de que o Museo de Castrodeza leva como 2 meses pechado e nos queremos saber a que se debe este peche. Hoxe explicaba algo tamén en prensa, pero a verdade que non queda aclarado, e por que non se comunicou á cidadanía. E nese sentido tamén queremos saber por que se sigue anunciando na páxina web do Concello este museo, cos seus horarios e tal, cando leva 2 meses pechados. E tamén, en relación a isto, quen xestiona a páxina web do Concello? Ou se a xestiona alguén, ou se é, non sei, unha páxina estática que non se actualiza. Tamén nos gustaría saber a que se vai dedicar o espazo que ata ahora ocupaba Castrodeza. E despois, cando e onde se vai rebatir este museo? Se decía, creo que en prensa, que se queren quedar cos recursos que ten. É un museo virtual, que tampouco é que teñan os recursos espectaculares, o que tiña era sentido onde estaba, e non parece que haxa unha idea clara de onde se vai a poñer. Non sei se a teñen, pois que nos lo trasladen. Despois, en relación ao bono comercio, hai 10 meses que se aprobou neste pleno a posta en marcha do bono comercio. O sea, vai ser Nadal, vai se cumprir un ano, non temos ningunha noticia de que se avanzara nada neste sentido, e gustaríanos saber en que situación se atopa a iniciativa e se van ser capaces de poñelo en marcha antes de que acabe o ano. E en relación con este tema tamén queremos facer un rogo, agora que ven aí o Nadal, que falen co sector do comercio, que se reúnan cos comerciantes para poñer en marcha a iniciativa do comercio e tamén para recoller as súas aportacións de cara á campaña de Nadal. Despois tamén queríamos preguntar pola Feira Sopa de Letras, que se fixo en setembro de 2022, que desde a organización, que era o Concello, se valorou como moi positiva. Libreiros, organización, artistas, autores, editores e visitantes calificárona de exitosa. Nos queremos saber por que motivo non se volveu facer Feira de que? Sopa de Letras, a Feira do Libro. Por que non se volveu facer este evento e, en todo caso, se ten pensado recuperar e se vai a recuperar xusto en ano preelectoral. E despois un rogo que xa lle fixen a Pablo, que por certo foi moi receptivo, con respecto á marquesiña do Manuel Rivero, que parece que había algún problema para facer aí unha marquesiña ou tal. Ben, o asunto que piden os pais, o que a AMPA trasladou, creo que a varios responsables políticos e de varios grupos políticos, o que piden é un espazo para, mentras non abra o colexo, que os rapaces se poidan protexer das inclemencias do tempo. Se non pode ser unha marquesiña, poderá ser outra cousa, pero eu creo que sería importante darlle unha solución a este asunto canto antes, porque creo que o levan anos reclamando. E nada máis. Ben, as preguntas vamos a responder todas por escrito como corresponde. Agás unha que me vexo na obligación de responderche, que é do Castrodeza. Castrodeza era un programa da Diputación que se chamaba Depodeza. Entón, no seu momento, había que facer ese museo virtual dos castros. Queríamoslo facer en Liñares, e non se pudo facer en Liñares. Entón, ofrecémoslle á Diputación esta ubicación, que a idea de que fora algo temporal. Como era un proxecto europeo, tiña que estar funcionando 5 anos. Acabou xa os 5 anos. Por lo tanto, ahora xa se pode, digamos, xa se pode pasar ao Concello, porque iso era da Diputación. Entón, nós, no seu momento, xa puñemos esa ubicación para poder xustificar o de Depodeza, senón denegábanolo. Pero a nosa idea xa era metelo en Liñares. Entón,
Agora que pasaron os 5 anos e que xa podemos facer un cambio de ubicación se queremos, o que vamos facer é, o que lle pedimos á Diputación é, queremos recuperar a cesión desa aula para nos ubicala noutro sitio e probablemente remozala. É dicir, aí hai audios que ao mellor algúns xa os podemos cambiar ou non, hai que fazer unha revisión de todo o que hai aí e podo dicirlle que non é que tuvera demasiada afluencia de público, máis ben escasa. E, sin embargo, onde está a afluencia de público é en Liñares. En Liñares, podedes ver os datos que temos, aí veñen colexios, aí ven xente, bueno, non o doble, 10 veces máis do que ven aí. Entón, a nosa idea pasa por dúas cousas. Coller o que hai aí e trasladalo a outra ubicación. E queríamoslle buscar encaixe en Liñares. En Liñares todavía hai o Laboratorio de Costura Castrexa, que está sin axudicar e que está feito, que é unha maravilla, pero que non se utilizou. É unha asignatura pendiente que temos aí. É unha asignatura que nos gustaría, obviamente, superar. E que habrá que lle dar uso. E logo, a zona de exposicións que ten a Diputación cedida por nós, onde están aquelas pías dos cabalos, cando entras de fronteira, aquilo pedimos un cambio, que está facendo a Diputación. Pedimos un cambio para ubicar ali algo noso, en vez de, porque ali hai pezas que algunhas son da Lanzada, outras son de algún castro de por aí, pero non son de nada de la línea indodeza. Entón pedimoslle que levantaran aquela exposición e que nos puxeran algo de la línea de Odeza. Entón, hai ali unha parte audiovisual que vamos mirar como reestruturamos todo aquilo para ver o que é posible, como aquela exposición que vai haber, xa vos digo que vai ser de castros daqui. Entón, agora quitamos a que hai permanente. E vai se poñer... Non, é esta. Porque a mí se me preguntades datos, non os teño. E isto si o teño, porque esta é unha explicación política. A ver, Castrodeza, esa ubicación, vámola a utilizar para outra cousa. En principio, cando lle demos a Despodeza, a Depodeza, queríamos meter aí servicios sociales. Estamos mirando como meter servicios sociales. Servicios sociales non está ben ubicado na segunda planta, porque hai xente que ten problemas de mobilidade, subir o ascensor, algunha hasta lle dá claustrofobia. Entón, servicios sociales debe estar na planta baixa. Pero, no seu momento, nos tiñamos na planta baixa, e vos, cando gobernastes, subístelo para a planta 2. Nos queremos baixar, se se dá, para a planta baixa, ou a mellor para ali se colle, que non o sei, non o sei. O que acerta que lo necesitámoslo para cousas municipales. E logo Castrodeza, a ubicación perfecta que a que aspiramos é frente a iglesia de Don Ramiro, compramos ali unhas casas en ruínas para facer ali un centro de interpretación da cultura castrexa. Cando se rehabiliten aquilo é onde ten que estar definitivamente o Castrodeza. Castrodeza ten que estar no centro da interpretación da cultura castrexa, que vai estar naquelas casas que comprou o Concello frente á iglesia de Don Ramiro. Ali é o sitio perfecto, pero témolo sin construir, sin arreglar. Bueno, sin construir, témolo o proxecto, pero non temos con que facelo de momento, hasta que busquemos co que. Entón, provisionalmente, o que sea, digamos, cambiable, vamos a cambialo a outra ubicación. A que se baralla ahora mellor é, de momento está aí, pero a que se baralla mellor é a ver se o damos metido en Liñares ca nova exposición que vai facer a Diputación de produtos xa daqui da terra. O que vai haber ali vai ser todo de cousas da comarca do Deza. Entón vai ser algo da nosa comarca, non como agora que é da Lanzada, como digo. Así que vámoslo meter ali, a ver o que colle ali do tema da Castrexo, o que o ideal sería que se a Liñares van 10 veces máis dos que veñen a Castrodeza, que a xente cando vai ali ver o Museo da Marioneta, ver o Museo do Xoguete e ver o Museo de Loriga, pois tamén que teña ese Museo Castrexo, cunha exposición física de cousas que hai aquí dos nosos castros. A de Liñares física? Sí. É un museo virtual? Ali Liñares, pero non Liñares tamén. Claro, ali vai estar... E despois leválo a Don Ramiro? E despois leválo a Don Ramiro cando se construya o Centro de Interpretación da Cultura Castrexa. Esa é a idea que temos, é a folla de ruta. Que ocorre? De momento vai estar aí, pero xa vai pasar a ser nosa propiedade. Ahora mesmo é a propiedade da Diputación. Nos pedimos a cesión para que sea nosa propiedade. E após cambiaremoslo para aí, que tamén non podemos cambiar se queremos, que tamén é outra opción que se barallou, pero é que non está decidido para o museo, para
para o que hai para o edificio que fixemos no Manuel Rivero. Tamén nos se barallou esa posibilidad, pero a que máis nos inclinamos é por Liñares. A quemar non se inclinamos. E tamén hai que actualizalo. Son moitos anos, hai que actualizar algúns audios, algúns vídeos, algunha máquina xa funciona daquela maneira, entón vámoslo poñer. Entón, que sepades que aí non vai desaparecer, pero vámoslo cambiar de ubicación. E logo, a que vamos dedicar eso? No noso programa temos moitas cousas, a calquer cousa das que teñamos. En inverno era bo que houbera algún museo aberto os domingos no casco urbano. Bueno, tamén se pode valorar a última planta O ideal sería un museo municipal. A última planta do museo actual, que prácticamente non se vai ali para nada. Non, xa non digo polo tema da cultura castrexa, pero que houbera un museo aberto un domingo. Ben, máis preguntas. Tes, Mario, ten a palabra Mario. O 14 de marzo do ano 2023 adxudicáronse as obras de rehabilitación de varios locais sociais do noso Concello, entre eles o de Camposancos. A obra, que costou máis de 40.000 euros, realizouse, pero a día de hoxe non se pode usar, xa que conta con humidades e filtracións, ata o punto de que chove literalmente dentro. Tamén quedaron de instalar unha parrilla. A pregunta é cando teñen previsto solucionar as deficiencias que presenta o local e cando teñen previsto instalar a parrilla. A maiores desta problemática, son coñecedores da necesidade de cambiar tamén o solo da planta baixa do local. E se teñen previsto facer as obras da mellora necesaria, non só da planta baixa, para que os veciños poidan facer uso do local, e cando prevén levar a cabo estas actuacións. Esa é a miña primeira pregunta. A segunda é para o Concelleiro de Deportes, Avelino. Son queixas que nos trasladan os usuarios do Arena, pero eu teño a obriga de base porque son queixas dos usuarios. Non, son queixas túas, pero tamén está ben, Non, a ver, eu traslado. Está ben tamén. Eu non, mira, é do baño turco, eu non o uso, entón eu non uso. Pero os usuarios preguntan cando se van a arranxar para poder usalo. A última miña pregunta é o robo para a Concelleira de Obras e a Concelleira de Cultura, que se lle parece apropiado subir a unha obra nun teito para sacarse unha foto sin tomar ningunha medida de seguridade, encima embarazada. Non, eu digo porque, a parte da vosa seguridade... Pero onde te subiches, ti? A parte da seguridade é que temos que dar exemplo. Ti subiches ao tellado do auditorio? Por suposto que si, xa digo que é o primeiro, pero despois hai que dar exemplo. Moi mal. Moi mal. Continúa. Mario, continúa, por favor. Continúa. Non, xa está, xa non teño máis. Suficiente, gracias. Ben, Miguel, ti. Sí, Rafa, ten a palabra. Que lle vai encantar o BNG. Hai un acordo, van agora as datas do Nadal en poucos meses, eu pedín un dos primeiros plenos que se o Concello podía botar un cable para a situación no que está a Capela da Santa Lucía en Bendoiro, e eu quero lembralo a ver se é posible, porque non sei se poderán celebrar as festas ali o 25 de diciembre. Se non apunta a lámbola. Pero, non, a puntalada xa está... A puntalada está demais xa, por desgracia. Simplemente eso, nada máis. Non me digas, Ariana, que vas ir á misa. A esa misa só vai Cuña máis eu, Pois, a ver, só che podo dicir que esta semana pasada, creo que foi a semana pasada, estuvo aquí Marcos, coautor do proxecto. Pero, claro, aínda, acórdate que falamos deso hai un ano. E aínda hai 15 días que veu por aquí, non? A semana pasada veu aquí Marcos, co que vai facer o proxecto, quen é o que vai facer o proxecto? Durán, non, é alguén do Obispado. E veu aquí con el. Porque hai que tramitalo, porque hai que facer o proxecto e pedir a licencia. Depois, obviamente, os veciños quedaron de pagar unha parte e nós intentaremos se podemos poñer outra. Ben, algunha pregunta máis? Ben, eu só, aquí non está Alba, pero estades vos os dous. A ver, por favor. Non está Alba, que yo quería dicir Alba, pero digo logo os dous. Estou vendo as preguntas que nos pasades, sempre antes do pleno por escrito. Eu simplemente vos quero facer unha advertencia que vos pido que, por favor, que respetedes
se é posible, se non fade do que queirades. A ver, o tema das legalidades ou ilegalidades, cada un é dono do seu, e cada un é dono do que fai. Por tanto, por favor, se creedes que alguén, membro do goberno, alcalde ou concelleiros, cometeu algunha ilegalidade, levádonos ao xulgado, por favor. Porque senón, levádonos ao xulgado, non pasa nada. Porque eu prefiro. Bueno, ti sabes que eu cando me pareceu, levei ao xulgado. Eu pido vos o mínimo a vos. É dicir, sede valientes, o sea, se cometemos unha ilegalidade, metédonos no xulgado, porque despois, eu creo que se non metedos no xulgado e nos condenan. A ver, Paco, eu digo en serio, cada un alá así. Perdón, eu pidolle iso ao PSOE porque vexo as preguntas que fai, e como as fai, e se creen que realmente temos algo que cumplimos, algo que temos, que actuamos de unha maneira ilegal, por favor, salide de dudas, metido no xulgado, e despois, se vos tedes razón, verase, e se temos nós tamén se verá. Pero eu digo que sí, pero entón para iso que non te poden estar enmerdando con que hai ilegalidades. Unha de dúas, unha cousa ou outra. O sea, é que sí, non facemos tal, pero estamos insidiando. Por moi ben, unha cousa que me preguntedes, como preguntastes hoxe aquí, perfectamente normal, e temos que responder, faltaría máis. Pero outra cousa é esa especie de inquina que parece que tedes contra algún concelleiro. Tedes dereito a tela, a la vos. Tedes dereito e a vosa responsabilidade. Pero, en vez de estar sementando tantas historias, levádenos ao xulgado e se salimos de dúdas todos. Vos e nós, que vos parece? E eu pido vos eso, por favor, pedímoslo encarecidamente, que nos levedes ao xulgado. Porque eu prefiero a que nos estedes calumniando. Despois, pertenecedes a un partido donde Sánchez dice que a máquina do fango. Que máquina de fango? Vos sodes os que inventastes a máquina do fango. Das preguntas que fixestes hai 3 días. Ti a quer saber, verdad, Mario? No, perdóname, ti non sabes de que está falando, iso quere dicir que os 3 concelleiros do PSOE entre vós non falades moito. No, claro, pero é que me dis unhas preguntas que fai por escrito o teu grupo, mira, unhas preguntas, Anxo, unhas preguntas que fai por escrito hai 3 días o teu grupo, que ti digas agora que o desconoces, é un fallo teu, non será noso, Non dixen que descoñecera ninguna pregunta. O me dis que non sabes de que falo. A esas preguntas que fixeste hai 3 días. Anxo, as preguntas que metestes por escrito hai 3 días. Refírome a esas. Na máis. Pero eu pensei que entre vós que o decides. Nós temos un grupo de WhatsApp e cando aquí a doña Carmen se entoxa calquer cousa, pois pono no grupo e enterámonos todos, aínda que non sea a nosa competencia. Sí. Eu tamén conozco algún privilexiado que dice que non utiliza WhatsApp, sí, e algún é arquitecto. Quen? Quen non utiliza WhatsApp? Bueno, veña, moitas gracias. Levantamos a sesión. Gracias.